También yo. Pasa que no podemos erradicar. Es una palabra mal usada, pero si ves la moción no tiene nada que ver. Claro, por eso. Y no me cabrea que estamos empezando bien. Bueno, boas noites a todos e todas. Vamos a abrir este pleno ordinario do mes de febreiro, que como comproban todos vostedes, se está celebrando un xoves. Por lo tanto, quero darlle as gracias a portavoces de todos os grupos por a facilidade para cambiar o que é o noso día habitual dos lunes. Si lle parece, entonces, comenzamos. O primer punto de aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 30 de xaneiro deste ano. E se non teñe nada que engadir, suxerir, sí, señora García Costa. Moitas gracias, señor alcalde, boas tardes. Boas tardes, boas noites. Eu non é nada sobre acta, senón que quería aproveitar o inicio do pleno para que todos, de alguna forma, llevemos as gracias ao agente 007, que é o último pleno que nos acompaña. E despois de tantos plenos con nós, creo que merece un aplauso. Bueno, eu creo que non só non corrixe a acta, sino que creo que é un motivo máis que de satisfacción o que comence a acta deste pleno, pois o reconocimiento de todos os grupos municipales e da corporación en sí, a labor que durante tantos anos ven facendo o agente 007, que non escolleu, pero así é. E, por lo tanto, de verdad que, amigo Calo, pois deseamos o mellor, e que foi un orgullo compartir contigo tanto tempo. Pasamos entonces, se lle parece, a solicitude de ampliación do plazo de duración da cesión do uso da finca Bouta Vella presentado pola Asociación Ámbar. Como ben saben, a Asociación Ámbar ten unha serie de infraestructuras das que ten solicitados para acabar de unha vez por todas pois diversas subvencións. Esas subvencións, pois, para poder, digamos, acceder a elas, lles exixen dentro da concesión un número de anos que en estes momentos non cumplen. Todos verían o escrito de Ámbar e, por lo tanto, o que solicitan é que se lle pudera ampliar por este pleno ese período concesional para poder acceder a esta axuda, acabar esa infraestructura e, por lo tanto, bueno, creo que é o que pretendíamos todos os grupos, que teñan unha concesión e que, sobre todo, podan ter as infraestructuras máis axeitadas para cumplir pois co que nós queremos que cumpla, que é con ese proxecto que teñen de intentar unha vida independiente para todas as persoas ás que están atendendo. Entón, se os grupos, algún grupo quere intervir, sí, señora García Cose. Moitas gracias, señor alcalde. IPDR vai a votar a favor, como votou no seu día, cando se fixo o primeiro convenio. Coñecemos e temos contacto con moitas familias que teñen os seus miniños e non tan miniños en esta, por chamarle de alguna forma, asociación ou grupo, e sabemos a gran labor que están facendo. E, sobre todo, o respiro que supón para as familias cando os rapaces teñen certa edad, porque, vamos, están ben atendidos, e máis horas, se o que pretenden, aínda por encima, pois é darlle de alguna forma unha formación profesional ou darlle outro tipo de enseñanza que sempre lles vai vir ben. Por tanto, nós apoyamos isto e estamos totalmente de acordo. Muchas gracias, señor Chota. Gracias, señor alcalde. Buenas noches. Desde nuestro grupo municipal solicitamos que el terreno al que se hace mención en esta moción, así como su cesión, quede reflejado debidamente en el inventario de bienes inmuebles. También aprovechamos esta moción para solicitar que todas las cesiones de terrenos públicos, edificios, parcelas y demás patrimonio del concello queden debidamente reflejadas en dicho inventario, haciendo mención a la fecha de concesión, entidad a la que se ha cedido, así como plazo de duración de la misma, y en su caso si ha sido cedida gratuitamente o por una cantidad determinada. Nuestro grupo municipal, a la vista de la información que se nos facilita, solicitud de Ámbar, informe técnico correspondiente de propuesta de alcaldía, votaremos a favor de dicha propuesta. Gracias. Gracias. Sí, señor Vila. Muchas gracias e boas noites a todos. Bueno, aquí recibimos a petición de Ámbar
durante as comisións informativas, solicitamos un informe xurídico do secretario onde se recollera a disposición general do Boletín Oficial do Estado correspondente. Se nos entregou aquí un convenio entre COCENFE e a entidade ejecutante do IRPF, pero non nos concreta ou non sabemos realmente cal é o boletín oficial correspondente onde se solicita os 30 anos. Porque estuve aquí mirando ou contemplando un pouco a página do Ministerio de Sanidade na actual convocatoria con cargo IRPF 2016. Aquí establece ou di que os requisitos non han sufrido modificación ninguna. E, se entramos no Boletín Oficial do Estado do sábado 13 de julio de 2013, aquí hai o apartado L, donde pon que las entidades solicitantes o, en su caso, las ejecutantes de los programas habrán de destinar los edificios construidos o los bienes inmuebles por ellas adquiridos al fin concreto para el que se concedió la subvención al menos durante 20 años. Entonces, aquí vemos unha incongruencia con respecto á petición dos 30. Queríamos unha explicación. Gracias. Sí, señor Vázquez Cobos. Gracias, señor alcalde. O noso grupo vai votar a favor. Creemos que está... Perdón. Eu digo que creemos que está suficientemente garantizado todo legalmente. Temos o convenio de Ámbar, temos o convenio que firmou co Concello. Creemos que é necesario, porque senón, a ver, esta asociación necesita esos cartos. Gracias. Bueno, dúas cousas. Señor Vilas, ten unha mala costumbre. E a mala costumbre é vir ao pleno que normalmente debían facerse moito antes, que as pudéramos mirar, porque independientemente, mire, de que pudera ter razón usted no que di, ao fin e a cabo o que estamos facendo é a unha entidade sin ánimo de lucro que axuda aos discapacitados deste Concello, darlle 10 anos máis para que poda seguir facendo o mismo, no peor dos casos. Entonces, facer agora esa pregunta é facer unha dúda que eu creo que non ven en contra, de verdade. Eu lle digo que intenteu facer antes, esta mañán, e o señor secretario pudera mirar, aclararíamos que a propia presidenta da entidade, etcétera, etcétera. Pero así, inda que pudera ter usted a razón e non necesitaran, tamén penso que hai motivos abundos para darlle 10 ou 15 anos máis e que siga podendo prestar esa labor tan encomiable que fai, non? Perdone que yo teña que dicir, pero é así. Señor Sousa, simplemente aclararlle que no inventario de bienes o que ven é o bien que pertenece ao Concello. Neste caso, o bien que pertenece ao Concello é a parcela. E dentro disso, pois, normalmente no inventario ven un apartado que é onde se pon concesionada, etcétera, etcétera. Non hai outros apartados que son bienes inmuebles, como pode ser, pois, os que teñen os sindicatos, no que é o bien o que se lle cede en concesión. Teóricamente, pois esta e outras concesiones, como pode ser pois o Chiringuito de Coroso, ou como pode ser a que ahora sacamos no mercado, ou a gasolinera, acabado o plazo de concesión, se non yo renováramos ou a lei o impedira, teríamos que volver a sacarlo ao concurso, pero os bienes reverterían no propio Concello, non? Pero xa no inventario, ademais, así yo facemos constar ao secretario, pois que se actualice o que son os anos de concesión da misma. Entonces, que se paga constar. Entonces, si le parece, pasamos a votación. Votos a favor da ampliación do plazo, tal como propón a alcaldía. Unanimidade, gracias aos perdón, abstencións. Queda aprobado por 18 votos, sendo 2 abstencións do Grupo Socialista. A terceira é unha proposición do Grupo Popular presentada pola señora Pouso Maneiro interesando ao Goberno da Diputación da Coruña que garanta que o Concello de Ribeira percibirá como mínimo a través do novo plan único os mesmos fondos que recibía cas líneas de subvención que existían actualmente. Bueno, vostedes saben que a Diputación cambiou o sistema do que viñan sendo plans diferentes, en concreto 3 plans que se unifican, que eran o POS, o PAI e o PAS. En principio, o que se nos anunciou por parte da Diputación é que dentro desta liña pois había unha serie de subvencións que todos os anos pois se viñan sacando, que eran en promoción económica, cultura, deportes, servicios sociales e turismo, que este ano non íbamos a ter.
hai o compromiso da Diputación, se é ben certo, de que non se reduzcan os fondos do Concello. Pero eu creo que é importante que os concellos pois saquemos ese compromiso da Diputación, porque simplemente despois aplicando o que foi o POS, o PAI e o PAS, que se aprobou a finales de 2015, pero que se cobrou no 2016, o Concello de Ribeira recibeu 1.471.632,13 euros. O que vamos a deixar de percibir, en principio, se non se amplían eses subvencións que se concedían en ese ámbito de promoción económica, as que lle dixe, non? Porque hai outras que sí están salindo, pois suman 125.678. Por poñer uns exemplos, promoción económica 13.000, axuda no fogar 31.000, promoción económica 6.000, etcétera, etcétera, non? Turismo 8.000, etcétera, etcétera. En total, entre esos tres plans e estas axudas, pois nos daba 1.597.000. O que agora saleu do POS, pois prácticamente é 1.400.000, 1.392.000, o cual dá un desfase de 205.000, que cando menos na salida do presuposto vamos a ter que asumilo o Concello. Cando aprobemos o presuposto, que intentaríamos poder traerlo aquí o mes que ven. Entonces, a partir de aí, o que lle solicitamos á Diputación é que non nos rebaixe eso, que os remanentes o incorporen para que, ao final, todos os concellos, independientemente da súa cor, pois podan seguir, cando menos, percibindo o mismo que viñamos percibindo. A partir de aí, os grupos que deseen intervir. Señora García José. Moitas gracias. Nada, a pregunta de IPDR é con isto de que a Diputación os gobernan uns e nos concellos están de distintos colores, a maior parte dos concellos están de acordo con esta reivindicación que se está facendo a Diputación de que respecto os ingresos e a forma as subvencións, pero as formas que se viñan facendo, ou é unha cuestión solamente de Ribeira, non importa de Ribeira. Vamos a ver, sin que debía ser, vamos a ver, a maioría, cando menos. Isto é unha cuestión de creer ou non creer. A Diputación di que sí, que vai a incrementar con remanentes para que non, pero a día de hoxe, a realidade é que mentras non se apliquen os remanentes, todos os concellos, independientemente da cor política, perdemos. E eu podo dar bastantes datos de moitos concellos, pero de un tamaño como o noso, perde alrededor de 200.000 euros, non? Entonces, non se trata de non creer, eu sempre digo, e non me costa decirlo, que eu lle estou agradecido á Diputación, creo que os concellos pois se portan ben, independientemente de que goberne, pero ahora sí que temos a principio de ano un risco, e que de non cumplir esa palabra que se dá, sí que perdemos a día de hoxe 205.000 euros, que nos vai a trastocar todo o presupuesto de todas. O sea que eu creo que é máis quedar tranquilos que facer unha cuestión tan política como se pretende. Sí, señor Choque. Bueno, lo cierto es que el Partido Popular ha utilizado los fondos de las diputaciones provinciales para favorecer a sus ayuntamientos. En cierta medida es cierto que el PSOE está intentando corregir y equilibrar estos fondos. Tampoco es menos cierto que estamos en contra de las diputaciones. No puede ser que el dinero de la administración se utilice en ningún caso como arma política. Con el nuevo plan se elimina burocracia y es más permisivo con el destino de los fondos. La política en la que yo creo se hace buscando mejorar las vidas de las personas y de los vecinos y no utilizando el dinero de todos con un fin partidista. El Partido Popular ha perdido la Diputación de La Coruña. Deben asumir su pérdida y ponerse a trabajar por los vecinos de Ribeira, haciendo política local y no intentar boicotear utilizando el ayuntamiento. Tiene representantes de la Diputación que opinen y trabajen allí. Ante lo anteriormente expuesto, nos abstendremos en esta anuncia. Gracias, señor Chocha. Señor Vilas. Moitas gracias. O Plan Único de Concellos POS más 2017, aprobado pola Diputación da Coruña no pleno do 25 de novembro de 2016, é un modelo singular de cooperación entre a Diputación e os concellos. Entre outros obxectivos, pretende mellorar e simplificar as fórmulas de cooperación cos concellos, facilitándollles a tarefa de elaboración do seu orzamento anual, ao contar cunha previsión firme na aportación provincial, permitíndolle dar resposta ás situacións e necesidades concretas de cada concello, simplificando ao mesmo tempo as tarefas administrativas, coa consecuente rebaixa
na sobrecarga de traballo do persoal dos concellos. Mesmo que este plan de colaboración cos concellos contempla a distribución de fondos con criterios objetivos, os criterios POS, uns criterios que suscitan un amplísimo e moi mayoritario apoio entre os concellos autónomos. É, pois, un instrumento de cooperación que avanza claramente na transparencia do reparto dos fondos e que permite que os concellos teñan un marco referencial da achega total inicial da Deputación da Coruña, que, por outra parte, ten un carácter dinámico, xa que as propias bases do plan recollen a posibilidade de incrementar a súa dotación orzamentaria con cargos remanentes que se xeren ao largo do exercicio. O plan único afonda igualmente no concepto de autonomía local, posto que facilita que os concellos destinen a achega provincial as prioridades municipales de cada concello. Outros aspectos positivos e innovadores a destacar por o plan único da Deputación da Coruña son, primeiro, que non exixe aos concellos o seu cofinanciamento, como se lles exixen os plans finalistas, que levan aparellado un porcentaxe de endeudamento local, evitando con isto provocar que as administracións locais sigan aumentando as súas obrigas e a súa débeda. Segundo, que ofrece un mecanismo aos concellos en dificultades para sanear as súas contas públicas. E terceiro, que facilita que se rebaixen os períodos medios de pago ás empresas, o que evita que os concellos con graves problemas económicos se vexan na obriga de reducir os servicios ou de subir taxas e impostos aos seus veciños e veciñas para poder facerlle fronte ao seu déficit ou débeda. Con este plan único de concellos POS máis 2017, a Deputación da Coruña está a marcar un novo camiño para outras administracións no ámbito da cooperación local. Só hai que salientar un dato comparativo. Mentres a Deputación destina inicialmente ao plan único 74 millóns de euros para os 93 concellos da provincia, que ao final do exercicio 2017 prevese que poida alcanzar a cifra de 100 millóns, a Xunta de Galicia únicamente achega 120 millóns ao Fondo de Cooperación Local para os 313 concellos do país. En tal caso, habría que instar a Xunta de Galicia a que siga os pasos da Deputación da Coruña, transferindo directamente o Fondo de Cooperación Local aos recursos que o Goberno galego destina aos concellos, actuando con transparencia e positividade no reparto de fondos da comunidade autónoma. Por exposto anteriormente, o Grupo Municipal Socialista de Ribeira vai a votar en contra da proposición presentada. Gracias. Gracias, señor Pérez Manuel. Ben, grazas. Señora Pouso, aquí no primeiro punto da súa proposición pon, como é certo que a Diputación, o novo goberno da Diputación da Coruña reduciu 11 liñas de subvencións, o que redunda nunha boa maneira de simplificar a burocracia e os trámites que teñen que facer os concellos. Mais non faría falta ningunha proposición para dicir que se vai a incrementar a achega que lle fai a Diputación aos concellos, porque, como ben se sabe, no plan no único vais a ampliar sucesivamente ao longo do 2017 cos remanentes que se vai xerando. Outra cuestión que lle quería explicar é que se dedicasen a totalidade dos fondos e dos remanentes que será a Diputación, sería imposible manter unha actividade de goberno provincial e, polo tanto, non sería posible pois adecuar, por exemplo, os máis de 2.000 km de vías provinciais que existen, tampouco se poderían pois dedicar partidas como se siguen dedicando a normalización lingüística, a patrimonio, a políticas de igualdade, a asesoramento xurídico aos concellos máis pequenos que lle presta a Diputación da Coruña, a colaboración con tarefas de recadación e outras actividades que pois desenvolve a propia Diputación, non? Tamén lle quería dicir que no último expediente de modificación de créditos que se aprobou o goberno da Diputación do Partido Popular, había moitas subvencións nominativas, non? Que o goberno da Diputación Provincial con o novo goberno do delegado do PSOE foi reducindo. Así, voulle a dar algúns datos. O
se sumamos os plans provinciais, as subvencións de concorrencia, as subvencións nominativas e a rede cultural, por exemplo, no 2012, a Diputación facía unhas entregas aos concellos de 56 millóns de euros. No 2013, de 47. Todos anos dos seus gobernos do Partido Popular. Mentres que en 2016 van a superar os 100 millóns de euros. Por lo tanto, as achegas que se lle transfiren desde a Diputación da Coruña, aos concellos é maior cos gobernos do Bloque Nacionalista Galego do Partido Socialista que cos gobernos do Partido Popular. Non lle escoitei ni nunca presentaron ninguna moción no mandato anterior, cando o señor Ruiz era diputado provincial, igual que alcalde. Por lo tanto, non vemos necesaria porque agora unha xustificación ou esta proposición para garantir maiores fondos da Diputación a Ribeira. Repítolle, os fondos que vai a recibir Ribeira da Diputación da Coruña con este goberno van a ser máis que os que recibía co goberno do Partido Popular. A pesar de que desaparecen 11 liñas, como ben lle digo, van a seguir a manterse outras liñas que son posibles gracias aos remanentes que se van xerando, aínda que se van a transferir parte deles ao novo plan único, non? Por exemplo, subvencións que se manteñen, a de socorristas, a de informadores turísticos, limpeza de praias, patrimonio persoal, de museos, animadores culturais, festivais musicais, audiovisuais e artes escénicas, etc. Non? A igual que unha par de cantidade de euros que se lle vai a dedicar ao tecido asociativo da nosa provincia. Outro exemplo de como Ribeira vai a recibir máis fondos con este goberno que cos gobernos do Partido Popular. Por exemplo, en 2014, o Concello de Ribeira recibimos 700.000 euros do POS fronte ao 1.400.000 euros que vai a recibir este ano. Os criterios do POS non se mudaron, polo tanto, siguen tendo un amplo consenso, como ben sabe, entre todas as forzas políticas. Como ben dixo o compañeiro do PSOE, pois non entendemos por que se debe justificar agora este cambio ou esta proposición, non? Porque, como ben lle digo, a Diputación vai a ter a palabra que, como ben sabe, lle dixo, de ampliar os suficientes fondos para incrementar o plan único ata chegar aos 100 millóns de euros e, polo tanto, tamén lle habería que instar a Xunta de Galiza a que seguise os pasos para garantir que os concellos teñan unha provisión dos fondos que van a recibir. Non vou a reiterar os argumentos que deu o compañeiro do PSOE e, polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego tamén vai a votar en contra da súa proposición. Mais nada, e grazas. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Ben, sorpréndeme escoitar aos voceiros da oposición porque nun momento que se lle reclama pois a implicación de aquel organismo no que vostedes teñen responsabilidades de goberno, no momento que se lle plantea unha reclamación de simplemente respetar aqueles cofinanciamentos que se viñan tendo co Concello de Ribeira, vostedes se negan a apoiar esa demanda. É curioso o que vimos de escoitar aquí, pero o que sí é certo son os números que temos diante. E miren vostedes, os números que temos diante é que no ano 2016, entre o plan de obras e servicios que non inventaron vostedes, porque xa houve anteriormente gobernos do Partido Popular na Diputación, e xa había o plan de obras e servicios, ese plan de aforro e investimentos, e ese plan de acción social, en total, viña o Concello de Ribeira 1.471.000 euros, máis de 1.471.000 euros. O que unido a todas as líneas de subvencións que tivemos o ano pasado, esas que vostedes suprimiron vía boletín oficial do Estado e que ademais publicitaron moi ben con ese novo plan de obras e servicios 2017 plus, bueno, pois resulta que en total temos que ese POS plus que lle chaman vostedes, no que supuestamente teñen englobado todas esas outras líneas de subvencións que había anos anteriores, pois temos 1.392.171 euros. O ano pasado, entre POS e líneas de actuación, sello 1.597.000 euros. Este ano vostedes pretenden cubrir as necesidades exactamente igual, porque, claro, vostedes despois, cando pasemos a realidade
a decir, bueno, que facemos agora para seguir mantendo estes servicios que nos estaba axudando a cofinanciar a Diputación, seguramente non creo que lles guste saber que son vostedes responsables de ter que reducir eses servicios, porque son vostedes aqueles que din, o PP recorta, pero resulta que en este caso, que nos está recortando os fondos para manter eses servicios, pois son os gobernos da Diputación. E mire, os números o digo moi claro. Os números din que temos 205.000 euros menos que o ano pasado. Oiga, son 205.000 euros que hai que buscar partidas do orzamento municipal para cubrir. Pero é que máis, nese plan que vostedes diseñaron, que vostedes queren simplificar burocracia e queren simplificar trámites administrativos e incluso presumen de querer darlle autonomía aos concellos, pero que autonomía lle van a vostede a dar aos concellos se resulta que lle recortan as financiacións. Que diseño de plan? Recortan vostedes non é que recorten burocracia, vostedes están recortando fondos para prestar servicios aos cidadáns de Ribeira. Mire, unha destas líneas de actuación que vostedes suprimen en temas deportivos, pois están as escolas deportivas. Mire, unha de dúas, ou buscamos unha contrapartida en ingresos ou se recortan outros gastos ou se impón unha tasa aos rapaces que participen nesas actividades deportivas. Cando aquí sabemos todos que estamos apostando por congelar esas tasas municipais e incluso por reducilas en aquela medida que nos é posible. E vostedes veñen aquí reportando un financiamento que é necesario para prestar servicios aos cidadáns de Ribeira e se negan a apoiar esta demanda. Pois eu non sei como se lle pode explicar aos seus veciños de Ribeira, pero francamente é un pouco difícil de entender. Outra cousa é o diseño que vostedes queren facer do goberno. Pero máis, é que nese plan marcan vostedes esa financiación de gasto corrente que non queren vostedes limitala, pero están a limitando moi severamente, porque a están limitando única e exclusivamente as competencias obrigatorias dos concellos. Co cual, moitas actuacións que tiñamos en marcha, que se estaban financiando a través desos plans, hoxe, a día de hoxe, señor Pérez Barral, vostede me pode decir o que queira, pero a día de hoxe non contamos con esos fondos. E nós o único que pretendemos é seguir contando con esos fondos. Mire, teñanse feito actividades a través dentro do plan de igualdad. Vostedes o suprimiron. Que pasa? Non pensan contar cos concellos para esos plans de igualdad. Non quero pensar que o BNG vai a eliminar todas as actividades que se estaban facendo nos concellos. Mire, sei de concellos que nos quedan moi preto, que estaban financiando con estas líneas de subvencións, pois plans madruga. Que pasa? Que llas van a eliminar vostedes tamén eses plans madruga. A día de hoxe, de momento, señor Pérez Barral, nós non o temos. E nós o único que estamos pedindo aquí é que a Diputación nos manteña as mesmas líneas ou as mesmas cuantías, que nos garantice as mesmas cuantías de cartos para seguir mantendo e seguir prestando os mesmos servicios que viñamos facendo en anos anteriores. Eu lamento que vostedes non teñan a mesma visión. E, señor Chouza, se vostede se parara a ler e a analizar tanto este plan que saleu este ano, que se publicou en noviembre do ano pasado, como os anteriores, vería perfectamente do que estamos falando e o que estamos reclamando que de justicia para os veciños de Ribeiro. Mais nada, moitas gracias. Simplemente por precisar que cando eu chego como diputado provincial, ademais me tocou a parte de Facenda, a Diputación tiña aproximadamente 174 millóns de euros de presupuesto. E pasamos ese primer ano que aprobamos os presupuestos a 120 tantos, é dicir, 40 e pico millóns de euros menos. Por lo tanto, as circunstancias eran diferentes, señor Pérez Barral. Sabe canto debía a Diputación cando, que tamén de vez en cando tamén me gusta alguna medalla porque algo tuve que ver como concelleiro de Economía. Canto debía a Diputación? 74 millóns de euros. Sabe como lle deixamos a Diputación? Deuda cero. E claro que agora teñen moitos máis cartos. E, por lo tanto, teñen máis posibilidades de axudar aos concellos. Eu quero que me entendan ben. Eu a Diputación estoulle agradecido. Creo que é o camiño correcto. Que os cartos se distribuyan en plans. Pero non é menos certo que a día de hoxe, se facemos un presupuesto, temos que facer a baixa. Se hai un compromiso plenario da Diputación, nós podemos facer o presupuesto a baixa sabendo que ao largo do ano nos van a vir eses cartos. Se non é así, non hai ese compromiso que vamos a ter que facer e ir a deuda, pois para que as escolas deportivas non perdan
12.000 euros, para que a axuda no fogar non perda 32.000 euros, para que o investimento en turismo non se perdan 8.000. Só con ese compromiso nos podemos poñer en turismo a mesma cuantía ou poñer 8.000 euros menos porque sabemos que os vamos a ter. Pero a día de hoxe non podemos facer eso, señor Vigo, porque usted que me vai a decir é que se recortan. E senón, cando eu traiga os presupuestos e vaya a baixa en estas partidas, pues non me digan ustedes, se está reduciendo en servicios sociales, o está reduciendo tal, porque yo le diré, no, es que la Diputación me dijo que me iba a dar el dinero más adelante. Por eso o único que pedimos é ese compromiso. Ahora, simplemente eu quero facer, para que vexan, a Diputación nos aprobou as aceras da Graña. A Diputación me aprobou unha subvención nominativa ahora de 58.000 euros para o que son seguridade vial, as beiras rúas de Avenida de Ferrol, pero é que cando chegamos á Diputación lle conseguín 600.000 euros para a certificación do matadeiro, é que nos deron para o Polideportivo de Palmeiras, se non me equivoco, cerca de 200.000 euros, e que a Cádiz Cristóbal Colón nos deran outros 200.000 euros. Por lo tanto, Ribeira, ainda co esforzo que reconozco, non creo que vaya a salir moi beneficiada co cambio de goberno. E mire que eu estou dicindo que prefiero este sistema, o sistema de que todo se reparta en planes. Pero, sin embargo, o que non se pode decir é que Ribeira na época do PP non levou e moito. Eu simplemente lle pediría eso, porque a intención, cando menos deste alcalde, se non diría o que estou dicindo en favor do ente provincial, é simplemente que haya un reconocimiento por parte da Diputación de que van a aplicar os remanentes en eso e que nos teñamos a hora de presentar os presupuestos esa garantía que a día de hoxe non temos. Bueno, entonces o que pasamos é directamente á votación. Explicación de voto, correctamente. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Entonces, entendo que son 2, 5, 6, 7, 8, 10 a favor, 2, 6, 7 en contra y una abstención, correctamente. No. A ver, vamos de novo, son 8 votos do Partido Popular, máis 2 de IPR, 10 a favor. Abstencións, una. En contra. En contra, y los no adscritos. 10. 4, 6, Son 9. 9. Son 9. Ahora sí fixemos ben as contas. 10 a favor, 9 en contra y una abstención. Moi ben. Entonces, a señora García José pide explicación de voto. Ben, moitas gracias. A ver, Somos 21. 10 de 1. Hai que repetir a votación. 10 de 1. Votos en contra de que Ribeira reciba el mismo dinero como se solicita. Votos en contra. Contra la enmienda. Y do alcalde aumenta. En contra da emenda e algún do alcalde, non se preocupe. A vida é así. Votos a favor. Abstencións. Decido voto de calidad do presidente que queda aprobado. Estamos bien. Señora García. Ben, IPR quere explicar porque votou a favor. Lle parece que Ribeira ten que estar por encima de eu fixe mellor, vosotros o fixestedes peor, o PP fai isto, cando está gobernado por os que se chaman progresistas e sin progresistas se fai mellor. De feito, como non perjudica en absoluto, afianzar que polo menos veñan os mismos cartos que viñan en anos anteriores é polo que nos decide votar a favor. E foi tamén porque non entramos no debate e lle preguntamos ao alcalde cal era a diferencia posible que podía vir. E, desde logo, se veñen 205.000 euros menos para Ribeira, non me parece que sea de recibo aceptalo. E se resulta que, como decides vos, pois se PDR reconocerá en público que non tiña necesidade de haber votado a favor porque todo quedaba como antes. Pero, por si as mostras, como digan os vellos, agarremos. Nada máis. Eu xa le digo, eu tamén confío na palabra, pero para facer os presupuestos o interventor non lle vale. Que para que los ingresos e gastos sean justificados, pues me exige unha palabra, claro que confío en a do presidente tamén, non lle digo que non. Entonces pasamos ao siguiente punto, que é o cuarto, unha proposición
presentada polo señor Pérez Barral en relación á creación dunha taxa pola utilización e aproveitamento do dominio público local por parte das empresas titulares de instalación de transporte de enerxía eléctrica, gas e hidrocarburos. Ten a palabra. Ben, pois o Tribunal Supremo acaba de avalar diversas sentenzas onde os concellos permite que graven as empresas titulares de instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas e mesmo hidrocarburos pola utilización do dominio público local un cálculo que excede o valor cadastral dos terreos que inclúe a súa titularidade, non? Estes fallos, contrarios tanto a Unión Fenosa como gas natural, rede eléctrica, etc., un impacto directo no resto do sector eléctrico e tamén noutros sectores que empregan o dominio público para o transporte de gas, hidrocarburos, requiren que as ordenanzas fiscais regulen unha taxa pola utilización privativa ou aproveitamento especial dese dominio público. Ademais, tamén se validan os criterios empregados polos informes técnico-económicos onde se valora o solo ocupado como esas liñas e canalizacións se tratasen de construcións a efectos de calcular a base impoñível da taxa. A propia lei reguladora de facendas locais estableceu en 2004 que as empresas eléctricas de gas e de auga ou hidrocarburos están obrigadas a pagar esta taxa que fixa un informe técnico e económico por atravesar o dominio público local. Estas propias sentenzas que dictou o Tribunal Supremo avalan o cálculo das tarifas da taxa de acordo con un estudo, non? Como ben dixen. A cota a pagar pode se situar entre os 3.000 e os 12.000 euros por metro lineal no caso das instalacións de transporte eléctrico, segundo sexan de media, baixa ou alta tensión. E no que atinxe ao gas poden ser entre 500 e 4.000 euros. Aclárase expresamente que é legal a pretensión dos concellos de gravar a utilidade que lle reporta ás empresas de enerxía, gas ou hidrocarburos a utilización privativa ou aproveitamento especial do solo que forma parte do dominio público, con exclusión de outros usos, para unha actividade netamente industrial consistente en transportar e distribuir enerxía eléctrica, partindo de casos axuizados nas sentenzas, mais tamén gas ou hidrocarburos, a estenderse a dicto xeto as ordenanzas variadas judicialmente. Tamén considero que debe ser aprobada esta proposición porque nun momento no que as eléctricas se aproveitaron da necesidade da xente para quentar os seus fogares e aproveitáronse desa necesidade para subiren os prezos cando máis falta lle facía a xente quentar fogares, poder poñer a calefacción nun mes de xaneiro moi frío, pois considero que tamén deben ter a súa parte de responsabilidade e contribuir a que os concellos aumenten os seus ingresos. Entendo que o Partido Popular tamén votará a favor de que Ribeira poida incrementar o seu financiamento por vía esta taxa que lle vai a gravar ás empresas que ocupen un solo de dominio público por unha actividade lucrativa. Entendo que, como ben puxeron antes e aprobaron unha proposición para requirirlle fondos á Diputación, pois entendo que tamén quererán aumentar as taxas e aumentar os ingresos que podemos ter a través desta nova taxa ás empresas eléctricas de auga e hidrocarburos. Por todo o anteriormente exposto, solicito do pleno desta corporación que se inicien os estudos e as xestións necesarias para tramitar a aprobación a través da correspondente ordenanza fiscal reguladora dunha taxa pola utilización e o aproveitamento do dominio público local polas empresas titulares de instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas ou hidrocarburos nos termos das sentenzas do Tribunal Supremo que así o avalan. Por darlle algún dato máis, xa hai concellos como, por exemplo, de Santiago e outros como, por exemplo, de Rianxo tamén, que se ven a aprobar por unanimidade de todos os grupos. Por iso, eu pido o apoio unánime para esta reivindicación que, sen dúbida, vai a ter consecuencias positivas para as arcas municipais de Ribeira e tamén para aumentar os investimentos que podemos facer noutros eiros. Mais nada, gracias. Moitas gracias, señor alcalde. Pois IPDR vai apoiar a moción. Non sei se o grupo de goberno se recorda a cantidad de veces que aquí presentábamos reformar as ordenanzas, as tasas fiscais para ocupación do terreno público cando era cuestión de obras, ou, por exemplo, cando se ocupa a beira rúa para limpar, pintar, etcétera, fixabas, sigue pagándose pouco porque non será actualizado
da forma que se debía actualizar. Tamén é certo que agora se edifica menos e, por tanto, ainda que se actualiza, non van a aumentar os ingresos de forma escandalosa, pero sí debíase aplicar, porque a veces pensan que o terreno público é de todo o mundo e que non é de nadie. Respecto a eso, pois dicir que estamos totalmente de acordo e estas empresas que non teñen para nada en conta aos ciudadanos cando queren subir, baixar e nin siquiera dan explicacións cando deixan sin este servicio aos ciudadanos, pois me parece moi ben que os concellos, se necesitan o chan que é público e do concello, lle cobren unha taxa por utilizarla. Gracias, señor Choza. Bueno, el Grupo Municipal de Ciudadanos va a votar a favor de esta moción. Entendemos que las sentencias avaladas por el Tribunal Supremo son más que argumentos suficientes para su aceptación y que la recaudación por medio de esta nueva tasa ayudará al concello a reducir su deuda o, en su caso, de recursos al mismo para no tener que reducir a nuevos endeudamientos. Los vecinos de Rivera seguro que nos lo van a agradecer. Gracias. Sí, señor Vila. Gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista vamos a votar a favor de que se fagan os estudios e xestións necesarias para a tramitación e aprobación a través da correspondente ordenanza fiscal reguladora dunha taxa de utilización de aproveitamento do dominio público local, ao igual que fixeron os concellos de Arteixo, Serradilla en Cáceres, Villalcampo en Zamora, de acordo coa sentencia do Tribunal Supremo da Sala do Contencioso do 21/12 de 2016. Gracias. Gracias, señor Vila. Señora Pozo. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Pérez Barral. Eu creo que o Concello de Ribeira marca camiño. Marca camiño porque temos unha ordenanza que se pode aplicar, ou eu entendo que poderíamos aplicala, para estes casos de empresas que utilicen o dominio público local para o transporte de enerxía. E aquí temos unha valoración feita para constituir, para crear, ou sea, para crear esa tasa, temos unha valoración feita que non ten nada que ver ca que estableceu o Concello de Arteixo, que está en función do valor catastral do suelo, pero evidentemente temos un instrumento para utilizar. Outro tema é que hai que facer ese estudios, hai que facer todo ese inventario de todas as instalacións que teñamos no término municipal que sean susceptibles de aplicarte esta tasa. Iso, digamos, que é o traballo que nos queda por facer. De todas maneiras, tamén informarlle que estamos a través de unha asesora de unha ingeniería que se dedica a temas precisamente de instalacións eléctricas que nos está mirando tamén esta cuestión para valorar si sería conveniente mellor facer unha nova ordenanza ou se con esta saldríamos máis beneficiados. A ver cal sería a opción. Por lo tanto, nós sí que estamos na línea de facer ese análisis e facer ese estudio e, dende logo, todo aquilo que poda repercutir a favor das arcas municipais, pois, evidentemente, vamos a estar en esa línea de apoio. Máis nada, gracias. Señor Pérez Barral, para rematar. Ben, grazas. Eu creo que sí sería moi conveniente que se aproveitase para aplicar esa ordenanza ou esa tasa que xa existe. Considero que tamén aprobar esta proposición sería moi positivo, porque, como ben dixen antes, os metros lineais a pagar serían entre 3.000 e 12.000 euros en caso de transporte eléctrico, como ben dixen, dependendo das liñas eléctricas se son de alta, media ou baixa tensión, e tamén no transporte de gas que oscilaría entre os 500 e os 4.000 euros. Por lo tanto, pode haber un aumento dos recursos económicos dos que vai a dispoñer este Concello e non entendería que non se pudera aproveitar esta proposición e ser aprobada. Como ben dixen, e como se reiteraron outros grupos, as empresas eléctricas suben os prezos sen importarlle as necesidades da xente, mesmo chegan a cortarlle o suministro eléctrico a persoas que lles fai falta sen pudor algún, non? Entón, considero que debemos ter mecanismos para cobrarlle o chan que utilizan, entendo que deben contribuir a aumentar as finanzas dos que dispoñemos as institucións públicas para, por exemplo, paliar a pobreza enerxética, alén de ter que ser legislada e aumentar os beneficiarios
bueno, os beneficios que podemos ter a raíz de ser unha nación pois excedentaria na produción eléctrica, que é importante que esta proposición se aprobe, como ben dixen, para aumentar o investimento que se pode facer en Ribeira, pois, por exemplo, antes vostede, para aumentar a dotación de servizos sociais, por exemplo. Mais nada, grazas. Bueno, vamos a ver dúas cousas. En primer lugar, o que decía a señora Pouso, xa esos estudios están iniciados, se recordan a quen apretamos desde o Concello foi as comercializadoras, en concreto que a taxa de 1,5%, recuperando casi 275.000 euros. Unha vez que fixamos as encuestas cas empresas do Concello, supemos as súas demandas eléctricas e, polo tanto, podemos saber realmente o 1% de que. É iso mesmo o que estamos facendo agora, é dicir, non sabemos exactamente cantos metros, cantos costes, porque non estamos falando das comercializadoras, estamos falando, digamos, de rede eléctrica. Entonces, aprobando a súa moción, porque eu creo que todos estamos no mismo, o que si vamos a facer é, no momento que teñamos o estudio de os ingresos que vamos a percibir, o pleno recibirá se a ponemos en funcionamento ou non. Por qué? Porque nós temos un sistema retributivo impositivo neste caso, pois que hai tasas que no seu momento non se aplicaron porque ten máis burocracia do que recauda. Se o estudio, por poñer un exemplo, di que vamos a recaudar 700 euros, pois vamos a ter bastante máis traballo burocrático que eses cartos ou non compensa. O mesmo pasa cos caixeiros, algún que xa non aplicamos. Por lo tanto, o que si vamos a facer é darlle a conocer ao pleno a realidade do que podemos ingresar aplicando esta taxa. Eu imagino que sí que vamos a aplicar, xa yo digo claramente, pero antes vamos tamén a saber que o pleno decide. Por lo tanto, eu creo que vai no mesmo sentido que vostede pretende, que se faga, que sepamos o que é, e ninguén quere aquí facerlle ningún favor a ninguna distribuidora. Si xa non lle fixemos ás comercializadoras, pero pense que isto incluso pode gravar ao gas, pode gravar incluso a agua. O sea, se non podríamos gravar incluso o transporte da agua do Ulle, o cual, por exemplo, sería ou non sería lo. Se ao final, é dicir, por eso eu digo que todos temos que unha vez que nos den os estudios, que con máis xustificación da que hoxe temos todo o mundo, que se decida de aplicalo ou non. Eu imagino, xa yo digo, que tamén é a miña opinión, que acabaremos aplicando todos os concellos, e, por lo tanto, a intención deste concello é aplicarte e cobrar. Sendo así, pasamos a votar votos a favor da proposición presentada polo BNG. Unanimidade. Entonces, pasamos a seguinte proposición, que é do señor García, interesando unha partida orzamentaria para melloras no lugar de DEAN pequeno. Ten a palabra, señor García. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. E vamos a ver, o Grupo Municipal Socialista ten unha especial sensibilidade porque todos os ciudadanos de Ribeira teñan os mesmos servicios, vivan no centro urbano ou vivan un pouco no extrarradio, como é o caso desta proposición. Pasolle a ler a exposición de motivos. No lugar de DEAN pequeno entre as vías públicas de Avenida de Ferrol e Rúa dos Remedios, subindo pola esquerda, existen unhas escaleiras que dan servizo ás vivendas e solares de dito lugar. Ditas escaleiras están sin remate final en malas condicións de acceso a mantemento, con acabado en cemento e ladrillo. É un espacio público diariamente e regularmente usado por os residentes do lugar, dando acceso a dúas vías citadas. Os veciños que hoxe viven na zona de DEAN pequeno levan tempo reclamando o acondicionamento das escaleiras. En virtude de todo exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Único, que se dispoña dunha partida orzamentaria para dotar de peldaños a ditas escaleiras ou ben cun acabado en pedra en baldosa hidráulica ou grés antideslizante, acompañando dunha brandilla para a seguridade e comodidade dos usuarios. Mais nada. Gracias, señor García. Grupo, señor García Ponce. Moitas gracias. CPR, tudo que sea de obras, xa sabe, señor alcalde, que sempre apoia. O que sí,
Nos gustaría añadir que como as escaleras non deixan de ser unha barreira arquitectónica, se podría haber posibilidades de facer, non? É moito desnivel. Bueno, pero non iba a decir rampa, iba a decir tramos así. Eso non, bueno, pues que se faga así, eso está, barreira. Señor Choz. En relación a la moción presentada por el Partido Socialista Galicia solicitando dotación presupuestaria para diversos arreglos en el lugar de Gran Pequeño, entendemos que la misma debería de estudiarse conjuntamente con el resto de obras que se van a desarrollar en los próximos presupuestos. Estamos convencidos que antes de cerrar los mismos tendremos la oportunidad de negociarlos y de que cada grupo municipal pueda aportar a dichos presupuestos lo que estime oportuno, siempre pensando en mejorar la calidad de vida de los ciudadanos de Ribeira. Nuestro grupo municipal, por coherencia a lo anteriormente expuesto, se abstendrá en esta moción, así como en cualquier otra que se presente por cualquier grupo municipal solicitando dotaciones presupuestarias hasta que no se negocien dichos presupuestos. Y por último, quiero recordar a la señora alcalde que ya estamos finalizando el mes de febrero y que debería de ir presentando el borrador de los mismos a todos los grupos municipales de la corporación. Desde nuestro grupo estamos a su disposición para ayudar en lo que podamos. Muchas gracias. Gracias, non, simplemente decirle que estamos ca liquidación, acabamos de aprobar precisamente o POS que temos os servicios que temos, por lo tanto, eu creo que é un éxito poder presentado o mes que ven. Señora San Pedro Laranga, ten a palabra. Bueno, nos imos a votar a favor porque realmente as escaleras resultan moi peligrosas, están moi empinadas e necesitan un arreglo canto antes mellor. Vale. Sí, señor Tenfortino. Buenas noites a todos. Bueno, pois, a nosa idea tamén era votar a favor. Pero o señor García tiño que ofrecerlle unha emenda. Tiño que propoñerlle unha emenda porque nós estuvamos buscando no Departamento de Urbanismo algún documento que nos certificara que esas escaleiras son públicas e que non son privadas, e realmente non atopamos ese documento. O que faremos pois sería pedir a documentación aos veciños e comprobar de que esa propiedade realmente sea nosa. Realmente salta a vista de que fai falta unha boa reparación. Entón, esta emenda, pois, propoño a emenda, mientras estamos á espera de que os técnicos municipales comproben que sea dominio público e no momento pois, que estea comprobado, pois faríamos a obra. Que se lle propón, señor García, poñer unha coma ao final, sempre que os servicios xurídicos municipales certifiquen a titularidade pública das legas. Vamos a ver, señor Emilio, señor alcalde, no Grupo Municipal Socialista tenemos a convicción de que isto é público, pero aceptaría esa propuesta e que os servicios jurídicos do Concello comproben fehacientemente que eso é público e, por lo tanto, se pode abordar a obra e contemplarla nos presupuestos. Por a miña parte non hai ningún problema en aceptar ese añadimento. Eu simplemente dicirle que nunca ningún veciño de Deame expresou a súa necesidade de arranxar estas escaleiras. Acabamos de arranxar agora as que van xustas pegados á capilla. Ali sí, porque van entre unha calle e outra. Independientemente de que aprobaran vostedes a emenda con esta pequena engádega ou non, eu non podería actuar nunca se previamente non teño certificado de que é público. E así, aparentemente, xeneran moitísimas dudas. Nós temos a convicción de que é pública, pero... Non me diga que non, porque vai para un lado, desvía, e entra en outra casa que só ten un portal. O sea, as evidencias... Vai a outro plano. Claro, pero por eso lle digo, pero se é público, non ten dúas, ao chegar a un punto solo é dunha casa, se sirve unha casa, se desvía e sirve o portaliño de outra. Por lo tanto, se todos o que queremos é facer unha obra cas garantías de que estamos facendo unha obra no público, o mínimo é que non lo certifique. Porque, cando menos, xenera moitísimas dudas. É que, se non, só hai que ver as fotos. Vamos a ver. Eu, señor alcalde, estou de acordo en que isto se comprobe que é público, evidentemente. Eu non vou a pedir que se faga unha obra con cartos do Concello para unha situación que é privada. Eu, se a traio aquí a presento, é porque temos desde o Grupo Socialista a convicción de que é pública.
Correctamente. Entonces, si lle parece, pasamos á votación que engádega tras a comprobación da titularidade pública da misma, porque a obra en sí entonces, de acordo, pois entonces pasamos a votarla con esa engádega da comprobación da titularidade pública de esas estamentos. Votos a favor? Entonces, abstencións? Entonces queda aprobado 20 votos a favor, a abstención do señor Cousa. O seguinte é unha proposición de IPR instando a Xunta que elabore un plan de erradicación ou disminución da colonia de Xabalíns. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Xa estou preparada. Non me notaron a dereita, a izquierda, diante, detrás, que me van a encher o carro de eso e puntos así. Os cazadores. Non, os cazadores non. Ao revés, están encantados, comeremos xabalín. Vamos a ver, eu si traigo esta... que a veces dá má risa, non? Si traigo esta proposición aquí é porque realmente a xente está preocupada, non solamente as que teñen as leiras e de alguna forma en contra que seu traballo está dañado unha e outra vez, senón incluso da población. Entendo que o mellor hai que facer diferentes, porque claro, erradicar o xabalín que vai á universidade, señor alcalde, é un pouco fuerte, pero eu refiro-me a estos que veñen e destrozan as leiras. Os ecologistas do Parque Natural. Efectivamente. A maior parte da xente que está traballando estas leiras xa fai anos non queren unha indemnización, porque a indemnización que podan ter non lles compensa en absoluto a pérdida e, sobre todo, a impotencia que existe de que fan o traballo, sembran e que, de repente, cando están vendo o resultado do seu traballo, se encontra que ven a manada dos xabaríns e lle desfan todo. Levan anos reivindicando que hai que tomar unha solución. Este ano que pasou foi, ao mellor, un pouco máis fuerte que outros anos e a xente está desesperada. Quero deixar ben claro que son unha persona que me gustan os animales, convivo con eles, pero por encima dos animales están as persoas. E quero deixarlo ben claro. E estou falando de persoas que teñen unhas leiras que as traballan e que ven unha colonia que se agrandou demasiado porque non se puseron límites e que están facendo daño ás persoas. Quero que quede moi claro, non estou en contra dos animales, pero estou a favor das persoas, por encima de todo, incluso por encima do territorio. Isto para avisar de antemano, que me vai importar moi pouco que me digan cando non se ten en conta os dereitos das persoas. Se puseron xabaríns, se quixeron recuperar, co problema que surxe ora tamén, pero non é o caso da nosa zona, como pode ser do Lobo, de repente non hai ningún control, se encontran en un espacio onde se reproducen con toda tranquilidade, e agora, como facía anos nos pasaba das gaviotas, pois son demasiados os xabaríns que hai, incluso o territorio para eles é pequeno e móvense, están entrando no casco urbano de Ribeira, buscando comida, porque ao mellor xa non encontran o seu hábitat. Entonces, é o único que pido, que non é o que eu pediría cousas bastante máis fuertes. Vamos a quitar a palabra de erradicación, porque ao parecer que son a época de Hitler, non quero de erradicar. Entonces, o único que lle pido é que a Xunta elabore un plan para controlar estas colonias de xabaríns. Como? Non quero saberlo, porque a ver como se controlan as colonias de xabarín sin erradicar un determinado animales. Por tanto, que se controle. É o único que pido nesta moción, que existe o solicitar a Xunta un plan para que disminuya a colonia de xabaríns, porque cada vez son máis e o dano é superior ano tras ano. De momento, nada. Gracias, señor Choca. Bueno, desde nuestro punto de vista, pedir la erradicación de una especie es desconocer absolutamente la cadena alimenticia y el ecosistema. Parece que siempre lo fácil es la mejor solución, pero en este caso no lo es. Evidentemente hay soluciones mejores, como el vallar las fincas, pero gravosas para los agricultores. Gravosas. Lo que hay que hacer es solicitar a la Xunta de Galicia un control sobre la especie, que los animales no se vean obligados a bajar a las fincas reforestando montes con comederos o escuchando a los expertos que saben más que nosotros. Lo que no tiene sentido es erradicar ni exterminar. Después, ¿qué? Los lobos, los zorros, las aves rapaces. Insisto, las soluciones a los problemas hay que trabajarlas.
Todo lo demás son ocurrencias que pueden afectar al ecosistema y que pueden producir consecuencias peores que el actual problema que se quiere solucionar. Por lo anteriormente expuesto, y muy a mi pesar, vamos a abstenernos en esta. Vota en contra, sé consecuente, hombre. Señor Vilas, ahora se ha cambiado a señora García Pose, xa non di ni fulminar, ni erradicar, solo di controlar. Ahora pode cambiar o seu voto. Señor Vilas, que Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a temporada de actividade cinexética vai desde, ou foi desde agosto do 16 hasta xullo deste ano 2017. A temporada de caza é ou foi desde o 16 de outubro ao 6 de xaneiro deste 2017. Desde o Grupo Socialista consideramos máis que suficiente este espacio de temporada de caza para realizar a actividade de caza. Porque permitir as batidas de xabaríns podría ser ou podría provocar que outras especies salieran perxudicadas, como ocorreu en Pontevedra o ano pasado. Sin máis, vamos a votar en contra. Moi ben, señor Pará. Boas noites a todos. Ben, señora Pos, señora Pos, o que está claro é que ningún animal salvaxe abandona o seu nicho ecolóxico onde está, por razóns que ele queira, senón será por culpa do home. Obvio que ten a culpa. Despois de ler detidamente cales son as causas por as que os xabaríns están invadindo os hábitats que non lle son propios, como é o hábitat, diríamos, urbano e tal, temos que mirar que, eu preguntándolle a un técnico destes, a un experto que teño aquí, un experto me dixo que nos últimos 50 anos o que se fixo foi acabar cos hábitats de todos os animais que había donde podían vivir tranquilamente. Entonces, ahora os animais teñen que buscar sitio para comer. E onde hai comida? Nas aldeas, hai comida nas cidades. E por esa razón, atopamos nos xabaríns indo á universidade, como di o señor alcalde, evidentemente xa son moi cultos. Aí dixe usted, Salieron periódicos. salieron periódicos, mire, señora Pos, por esta razón, por outra cosa, vou a facer unha alternativa de redacción, que eu creo que vai estar de acordo con ela. Mire, a emenda sería solicitar da Xunta de Galiza un plan de diminución da colonia de xabaríns e de preservación e reacondicionamento do hábitat natural para que non aumente en número e evitar así que cheguen a invadir hábitats alleiros. Eu creo que lle queda mellor así. Ahora después. Gracias, señor Pará, señora Pereira Tempo. Gracias, señora. Señora García Pose, nosotros me da miedo, le vamos a apoyar su moción. Pero bueno, condicionada, vamos a ver. Nosotros estamos de acuerdo que hay que apoyar y ayudar a los vecinos, que son los más perjudicados. Nosotros nos sentamos a la mesa y nadie nos viene a la ley y raspobar, señor Pose. Así de claro. Mire, la gestión de la población cinegética es competencia de la Consellería de Medio Rural y Ordenación del Territorio, como todos saben. Para hacer frente a estos daños, yo le voy a decir las medidas que estuvieron siguiendo hasta ahora. Hay constituido un grupo de trabajo multidisciplinar para adoptar medidas que Dalí, Movinor, no sé qué. Al respecto de los daños producidos en la agricultura, establecieron un procedimiento de seguimiento. Existe un protocolo técnico que contempla diversas medidas para minimizar las incidencias en el periodo, por ejemplo, de marzo y junio, en la época de reproducción de esta especie, tal como son el desmame con perros adiestrados y las batidas disuasorias. También hay una línea de carácter compensatorio, señora García Pose, que la mencionaba usted, para paliar los daños. Usted dice que los vecinos no la quieren, pero algunos vecinos sí quieren acceder a ellas. Los vecinos afectados también. Es tonto renunciar a esta ayuda si alguien algún afectado quiere acceder. En el año 2016 el presupuesto fue, para este tipo de ayudas compensatorias, de 600.000 euros. Existen otro tipo de ayudas para la prevención de daños, como son los pastores eléctricos. En el año 2016 se destinaron a este fin 400.000 euros. En el Parque Natural
los pastores eléctricos, como todos sabemos, toda persona que tenga una propiedad establecida en el parque natural, los pastores pueden solicitarlos, que se le dan de una forma gratuita a quien los quiera. Este grupo de trabajo multidisciplinar tiene como objetivo que la especie pueda seguir existiendo, pero tratando de que se pueda controlar la posible superpoblación y eliminando los daños que se puedan, y tratar de eliminar y minimizar los daños que se puedan ocasionar. Entre las acciones que se están desarrollando destacan, por ejemplo, las mejoras de las gestiones con los tecores, mejorar las zonas libres de caza, de las especies protegidas, de los espacios protegidos, perdón. Todos los tecores de la provincia, incluidos el de Ribeira, tienen que elaborar un proyecto de ordenación cinegético quinquenal para controlar las especies y anualmente deben confeccionar un plan de aprovechamiento cinegético para poder cazar las distintas especies. En la campaña del 2016 al 2017 se realizaron las siguientes cacerías: batidas, 16, capturas, 15 ejemplares. En aguardo o espera, 13 capturas, 10 ejemplares. Batidas por daños desde enero del 2016 a 17, batidas 14, capturas 12. Ustedes saben también que el Parque Natural en el 2016 llevó a cabo una campaña de control de estos animales poniendo una serie de jaulas y se capturaron el importe de la inversión que se hizo en el parque en este sentido fueron de 14.000 euros y los ejemplares que se capturaron fueron de 28. Yo, que vivo, señor Chouza, en esa zona y que paso todos los días, doy fe, como la señora García Pose, que Taume, Facho, Taume, Facho, Taume, ese tramo los puede ver usted cuando quiera, más que la peto, no. También le puedo decir que en mi casa los tengo encontrados. Se están socializando de tal manera que el día menos pensado nos saludan y nos dicen buenas noches. Bien, señor. Entonces, no todas las medidas a veces son suficientes. Tendremos que buscar medidas suficientes. Ahora, señora García Pose, mire, usted y yo ya tenemos unos añitos y además muy parecidos. Bien. Llevamos unos ciertos años de matrimonio. Si tenemos que erradicar, no vamos a empezar por el jabalí. ¿Sabe usted por dónde vamos a empezar? Yo le pediría que tratemos de gestionar, de controlar, de erradicar con más fuerza, pero bueno, no erradicar una especie porque no nos gustaría a nadie. La verdad es que no. Muchísimas gracias. Nada más, gracias. Gracias, señora García Pose. Moitas gracias. Non vou a decir aquí o que queremos erradicar aquí na competencia porque non é o sitio ni o lugar. En privado, tú. Vamos a ver, vou empezar por contestar. As asuntas non hai que nas queiran, eso expreseime mal se dixen eso. O que ocurre é que son moi pequenas e piden unha serie de requisitos que é moi difícil que as podan cobrar, aparte de que non compensan. Non solamente onde vive usted hai xabaríns. Normalmente, pola ponte de Artes, esa que se inunda, se ven cruzar de un lado para outro, sale, creo que é o macho, mira para atrás, mira para un lado, mira para outro, todos detrás, ademais parece que conocen o que coñecen as señales de tráfico. E ao señor Parada voulle dicir unha cousa. Estou moi de acordo con usted o que dixo, pero desde logo non estou disposto a que nadie defina cal é o biohábitat ideal, porque non vaya a ser que nos manden a nós para o Parque Natural e dixen aquí os xabaríns. Non. Mire, queda como queda. Quito a palabra erradicar, que non quere dicir que non este ao mellor acordo con ela. Pero eu o que digo é que solicitar a Xunta un plan aos que saben que se pode facer para que non haxa unha colonia de xabaríns tan grande na nosa comarca ou en Ribeira Concello que está perxudicando as persoas, que así como se pida mañar escaleiras, hai que mañarle tamén as leiras, que as traballan. Non quero que me dicinan ni que vayan uns e que vayan outros. E simplemente, señor alcalde, como levo unha temporada en que non teño moita suerte, que non vaya a ser que a primeira que tropece con xabarín na vía rápida sea o mellor que ser outros. Moitas gracias. Eu creo que é necesario continuar cas medidas en Ribeira, incluso intensificarlas, porque hai un lugar como é o Parque Natural que necesita tamén unha protección maior, porque ao final o que está é, pois, digamos, intrometéndose no hábitat de outras especies que non tuveron como veciño nunca o jabalí, e, polo tanto, pois, creo que é moi interesante a súa proposta. A min o outro día, falando co
co presidente da comunidade de Montes de Carreira, pois recordaba que fai anos, pois lle dixo ao entonces director xeral que porque non sintetizaban a orina do lobo, e daquela pois tomar a macoña e rirnos. E resulta que hoxe en moitos lugares como Cantabria e País Vasco están utilizando. Entonces, bueno, si esa calquera outra solución axuda cando menos a que mentras non se poda pois disminuir e non entre nos lugares que máis daño vai a facer, pois vamos progresando, pero creo que realmente o dano que fan en moitas propiedades, a extensión casi invasiva desa especie fai que de alguna forma teñamos que manifestar a administración competente pois o noso desexo de que siga traballando. Por tanto, que facemos? Señor alcalde, quería mirar como queda a redacción. Pois eu entendo que é solicitar á Xunta un plan de disminución da colonia, de disminución ou control da colonia de xabarís, porque cada vez son máis e o dano é superior ano tras ano. Eu entendía que dixo a palabra control e suprimir a erradicación. Sí, xa. Exactamente. Vale, sí, vale. Entonces, si lle parece, pasamos a votar. Entonces, votos a favor da misma. En contra. Abstencións. Pois queda aprobado por 17 votos a favor, 3 en contra do Grupo Socialista, unha abstención do Partido de Ciudadanos. A seguinte é unha proposición presentada polo señor Vilas en relación ao camiño vecinal das Herreiras que enlaza co lugar do monumento co lugar da Fieiteira. Ten a palabra, señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. O camiño vecinal das Herreiras asfaltado que enlaza o lugar do monumento co lugar da Fieiteira actualmente faise intransitable para vehículos automóviles, debido á utilización por parte dos residentes das vivendas número 2 e número 4 nun tramo de 20 metros de longitude que está hormigonado como se de un patio particular se tratase, colocando macetas con plantas e útiles de fogar no espacio público. A ubicación dos citados elementos particulares impiden o tránsito e incluso dificultan o paso das persoas que acostumbran a pasear por o lugar, enlazando os núcleos de Ribeira e Castiñeiras, sobre todo os que se acercan á Garita e ao cemiterio do Bon Pastor, sin ter que dar o rodeo por Martín ou pola Mama. Este camiño está grafiado coas respectivas alineacións no plano correspondente o 3.11, escala 2000 do Vicente Plan Xeral. Beneficiaría a estrutura viaria da cidade, acadando unha vía eficaz e alternativa para reducir distancia e tempo no acceso ao complexo deportivo da Fieiteira, zona de ocio da Garita, a Castiñeiras e a Garita. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: que se tomen as medidas oportunas de mediación ou de reposición da legalidade urbanística, co fin de habilitar a vía 9002 ao tráfico rodado. Moitas gracias. Gracias, señor Vila. Señor García Paz. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, esta non me confundo como me confundí con as outras escaleras, que pensei que eran moitas. Pero tampouco teño moi claro, señor alcalde, se este é un camiño público, se foi cedido ao Concello, se prescribeu ou non prescribeu. É un pouco complicado. Eu falei con unha das persoas que estaba ali e dixo que de toda a vida era así. Por tanto, eu que lle pediría ao compañeiro Vilas é que solicite un informe dos técnicos cal é a situación legal deste camiño, por tanto, sabe que sabes abrir unha, por decirlo así de alguna forma, que daba acceso a aquelas casas, pero non se facía público. De feito, temos un igual nas Ibreiras, dos vecinos que compraron aquel terreno para poder entrar co coche. Entonces, nós vamos a ter, mentre non teñamos claro cal é o informe técnico de se se pode acometer ou non acometer por parte do Concello o amaño e a obligación da retirada destas cousas que teñen en as Gracias, señor Choita. En relación a esta propuesta, entendemos que para poder valorar la misma se debería haber solicitado un informe humorístico sobre dicho camino o carretera y a la vista del mismo tomar una decisión al respecto. Como no puede ser de otra manera, desde nuestro grupo municipal siempre estaremos a favor de que se cumpla la legalidad urbanística, pero creo que no tenemos los suficientes elementos de juicio para votar a favor de esta enmienda. Entendemos que se debería retirar la misma y quedar a la espera del informe pertinente. Gracias, señor Paz.
Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Vilas, estou lendo aquí o que pide vostede, e vostede as oportunas medidas de mediación ou de reposición da realidade. Non é o mismo a mediación que a reposición. Si vostede pide que o Concello medie para saber se é terreno público e que fale con o señor destas dúas casas para facerlle ver e comprender que non poden ocupar a vía como a teñen ocupada, que teñen que deixar para paso, eso é unha cousa. E outra cousa é, unha vez comprobado que eso é público, se repón a legalidade e punto. O que pasa é que, se o que se quere facer as cousas, eu creo que ben, home, hai que falar con veciños, porque tampouco é cousa de que cando un veciño salga pola porta veña un coche limpio os zapatos, porque aquí tampouco parece que haxa moito sitio onde poida pasar. Entón, terían que falar con eles tamén teñen dereito a ter un sitio, onde son 30 centímetros polo menos, non? Para que nos coches non lles pisen e todo isto. Entonces, eu casi tampouco teño claro que sea público, entonces eu casi diría mellor o de mediación, de falar con eles, e se se comproba que é público, en fin, chegar a un acordo para que eles tamén teñan os seus dereitos cumplidos. Gracias. Gracias, señor Vázquez. Señor Pérez Lampón. Boas noites a todos. Pois ante a dúda que teñen todos vostedes de se é público ou se é privado, vou dicir que é público. O camiño é público e sigue aí, pois, de la mesma maneira, desde fai máis ou menos 30 anos. Non se cumpre ninguna infracción urbanística ni ninguna ilegalidade. Aí a diferencia que hai é que hai dúas cotas distintas entre o que é a carretera en sí e unhas mesetas onde están encima as macetas. Aquí xa no seu día o noso alcalde, o Ruiz, xa mediou con as persoas para tratar de arranxar esa vía, pero non por onde está diante das casas, sino pola parte de atrás. Hai outro camiño máis que enlaza a carretera que vai dar a Martín. No seu día non chegaron a acordos, pero o alcalde está disposto, este grupo de goberno está disposto a volver a falar con eles e incluso comprar parte dese terreno por onde pasa ese camiño para evitar que esta carretera pase por diante da casa, por dúas razóns. Unha porque é moi estreito. Hai que darse conta que aquí a persona que sale da casa para un pé fora está con peligro do atropello. Seguramente, se fixéramos así como di ustedes, señor Vilas, o día seguinte xa me pediría, pois non sei, algúns semáforos para que salgan primeiro os peatóns e despois os coches para pasar por aí. De todas formas, en el que quitamos de aí o que son as macetas, o espacio que se llenaría son 30 centímetros. Entón, unhas alternativas que temos é ou negociar e comprar pola parte de atrás da casa para enlazar monumento con Martín, con a carretera que leva ao cementerio, ou ben, por onde se ve a conecta da foto que vostede me manda, canalizar ben as aguas aí con tubería, con tubo, hasta onde está o muro e onde está o poste da luz, ganarle un poquinho de espacio, facer unha especie de pivotes na porta das casas para que teñan sempre unha seguridade e unha protección. E, bueno, pois dese xeito, ainda que o tráfico rodado sería moi xusto por aí, pois serían as dúas alternativas que teñamos. De outra forma, coller o espacio hasta a porta da casa, pois sería complicado para a seguridade do cidadano. E despois, se refería a vostede a legalidade urbanística polas macetas, a máis por que está aquí na porta, non ya vexo. Do resto non encontro ningún tipo de ilegalidade. Por a nosa parte, vamos a votar a favor. Ten a palabra, señor Vilas. Moitas gracias pola xestión realizada, señor Reiliz. Bueno, nós o que queremos é que se fixera esta labor de mediación, que parece ser que se está media realizada, e que, de ser o caso, que se repusese o camiño na legalidade urbanística. Sabemos que os camiños vecinales non teñen prescripción extintiva, porque os camiños son bens de dominio público e uso público, e por eso son imprescriptibles. Agradecer o apoio, e, bueno, e a mediación realizada. Gracias. Vamos a ver. Non, vamos a ver. O que lle propoñemos é o que os grupos falaron no seu momento. É dicir, non hai ningún tipo de reposición urbanística que repoñer, porque o único que hai ali son as macetas, as casas levan máis de 40 anos calqueira delas ali,
e, polo tanto, non hai nada que repoñer. O mandar sacar as macetas, pois o único que en estes momentos unha vía que vai a utilizar pouca xente, por non decir prácticamente salvo en casos de enterros en Castiñeiras, o único que vamos a facer é poñer en perigo as casas, porque ali teñen un ancho aproximadamente de un camiño de carro, porque polo outro lado era o que chamábamos a canteira, é dicir, hai un desnivel moi grande que facer aí unha estrada, pois implica basicamente un muro de contención que para 20 metros, como vostede decía, pois igual é unha obra de 60-70 mil euros. Eu o que lle digo é que eu que estou dispuesto é a retomar que son as medidas oportunas de mediación para intentar habilitar unha vía entre os lugares das Serreiras e a Garita ou os lugares como que hai da chamarse, non? Porque, volvo a repetir, eu creo que para o tránsito que ten aquela vía é máis importante o que é a seguridade desas persoas que viven en esas vivendas que habilitar un tráfico rodado que lle vai a perjudicar. Vostede dirá se... Acepto a súa proposta, señor alcalde, independentemente de que haga construcións en frente desas casas que están en dominio público. Esa construción, eu creo que é da miña quinta, entonces tal para cual, eu miro para aquela construción e ten tantas arrugas como usted como eu. Sabe Dios cantos anos leva, como ben sabes, infraccións urbanísticas prescriben en moito menos tempo, porque aquel galpón, para que leve 30, 40 anos, leva como nada. E o único que pode ser máis moderno son as macetas sácanse. Por tanto, non hai, porque eu preguntei aos servicios jurídicos, non hai nada que repoñer, porque, en todo caso, xa lle digo, ademais, é pola outra parte do camiño. Entón, eu que vou a facer de novas gestións, pois se é posible ganar aí un tránsito, como decía o señor Lampón, pois canalizando as aguas, sempre sobre a base de que as casas teñan esa protección de 40 centímetros, polo menos, para que, se salen, teñan non directamente a un coche que lle poda vir por ali. E, se é así, pois intentaremos mellorar os beneficios dos veciños, pero tamén intentando abrir por outro lugar o que son esa vía. Se lle parece, pois con estas connotacións, sometemos a votación. Pero léanos como queda, máis ou menos. A votación, que se tomen as medidas oportunas de mediación para habilitar unha vía entre as Serreiras e o cementerio Castiñeiras ou a Garita ou Castiñeiras, que como quera identificar esa vía. Podría ser de sentido único tamén. Non, de sentido único xa ten que ser, pero se o consigo por detrás das casas, pode ser de doble sentido, como ten casi todo outro tramo, pero pola casa ten un 80. É dicir, iso podese conseguir facilmente, pero é que aquelo era a canteira, é dicir, necesita un muro de contención moi grande para ter un ancho de 6 metros que nos sale a obra en 100.000 euros, pois para digamos, un tráfico que a día de hoxe non merece a pena. Entón, se lle parece, volvo a repetir, que se tomen as medidas axeitadas de mediación para habilitar unha vía entre os lugares das Serreiras e camiño de cementerio Castiñeiras. Se lle parece así, sometémolo así a votación. Votos a favor da mesma, pois entonces unanimidade. A seguinte é unha proposición tamén do BNG neste caso, do señor Vázquez Cobas en relación á realización das xestións e obras precisas para dotar de saneamento completo o grupo de casas dos Mosqueiros e rehabilitar as verteduras de aguas fecais na praia. Ten a palabra. Bueno, pois como vostedes saben, porque xa veo este pleno, o mes pasado de agosto, o concelleiro do BNG Antón Parada Fernández presentaba unha solicitude ante o señor alcalde e ante a Comisión de Goberno sobre unha vertedura de fecais na praia dos Mosqueiros. Era unha solicitude de urxencia daquelas, pois, ademais dos danos ambientais, podía ter consecuencias para a saúde dos bañistas. Sabendo que o problema de vertedura nesta praia persiste, porque hai un grupo de vivendas que precisan bombeo para poder conectarse ao conector de saneamento que pasa preto, é polo que presentamos esta nova proposición. Nós non ignoramos que polas singularidades e polas características do lugar, está máis baixo, pois non é doada a solución, senón que ten problemas técnicos que solucionar.
Por eso, o Grupo Municipal do BNG de Ribeira solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Que o Grupo de Goberno do Concello de Ribeira dé a prioridade a este problema e inicie os contactos quer cos veciños afectados, quer con outras administracións, se fose necesario, a maior brevidade posible para acadar cunha pronta solución a estas verteduras. Eu quero lles dicir que eu xa sei que existe sensibilidade neste problema e creo que, en fin, é unha preocupación que temos todos. Bueno, espero que voten a favor. Gracias. Gracias, señor García Pozo. No. Perdón, señor Presidente, non ponto na palabra. Perdón. Boas noites, gracias, señor alcalde. O grupo de ITDR vamos a votar a favor porque vemos que é necesario, que hai unhas cuantas casas que están vertendo directamente ao mar. Muchas gracias. Nada más decirle a los compañeros del BNG que votaremos a favor de la... Muchas gracias. Desde o Partido Socialista votaremos a favor da proposición. Señor Pérez Oteira. Bueno, boas noites outra vez. Señor Cobas, como se sabe usted, este problema máis grave se está solucionado. A maioría das aguas fecales están recolleitas e mandar a depuradora. Ahora mismo temos ali, como se dixo aquí, pues temos ali 3 casas que son as que están vertendo a praia. Temos un proxecto pues, de poñer un pozo de bombeio e obrigar aos veciños a que cando este bombeo visto conecten as tuberías á línea. Cousa que temos difícil, unha por a idade dos veciños, e tamén porque é moito máis fácil, é moito máis barato para ter a praia. De todas maneiras, pois, nós vamos a votar que sí, non vamos a votar a favor. Simplemente xa saben que vostede estuvo presente con o resto dos grupos nunha reunión que tivemos cos veciños, no que o alcalde creo que representando tamén a todos os grupos políticos se comprometeu a unha serie de obras que creo que teñen que ver ca competencia municipal, entre elas esa. A mí xa me gustaría poder incluírla en presupuestos e solucionar ese problema. Se non directamente, eu teño falado coa conselleira para que dentro das prioridades que ten Augas de Galicia que acuderan e que, por tanto, eu creo que é moi axeitada e un desexo de todo o mundo que esa playa que durante moitos anos dou nos análisis negativos, este ano xa por primeira vez, já leva repetindo varios análisis como apta para o baño, pois que non poda ter ese mesmo problema que tuvo durante décadas tamén este verano. Por lo tanto, se lle parece, pasamos a votar esta moción, votos a favor da misma, entonces queda aprobado por 20 votos a favor de todos os que están presentes en este momento. Bueno, como ben sabe, o punto 9 é a dación de contas do informe de morosidade do período medio de pago global según o Real Decreto 635/2014. Seguimos cumplindo o que son as ratios que nos exixen, en este caso, pues, o período medio de pago global a proveedores trimestral está en 970 días, unha vez que se aproba a correspondiente decisión por parte do órgano competente. Como ben saben tamén, están no seu poder os decretos da alcaldía hasta a data 17 de febreiro deste ano 2017. Tamén teño que dar conta do que é a resolución de nomeamento do conselleiro don Antonio Javier Jesús Freire Brión como membro da Xunta de Goberno local e do mesmo xeito, pois o que son as delegacións das que o señor Freire se vai a facer cargo, en este caso, pois, basicamente é a área de turismo. E, como ben sabe, levan outras materias tamén, como comercio e defensa. E, por lo tanto, bueno, en esa misma línea, pois, tamén se lle dá conta da resolución da modificación do que son as comisións informativas, precisamente por a incorporación do novo concelleiro, don Antonio Javier Freire Brión. Dito eso, pasamos xa ao que son as mocións de urgencia. Hai unha moción presentada por o señor Casais Álvarez, que si quer pasamos directamente. Non se la pasaron usted? Sí. Tiene que estar. Espera.
Ah, pero si nadie has dicho que era ruegos y preguntas. Yo sé que eran ruegos y preguntas. Nós temos. Con moción para su aprobación. Moción de urgencia. Claro. Aquí a bolígrafo pone por el artículo 91.4 del ROC. Entonces, vamos a ver. O primeiro, entonces, o defende a urgencia o pasamos directamente a votar a urgencia. Sí. Pensábamos que era, yo pensaba que era un ruego, una pregunta. Nos mandaron por correo Vale, vale. No, eso se está metiendo aquí. Mira, soluciona, no, a explicación, perdón. A explicación sería en todo caso no segundo turno. Eu, antes, para poder debatir unha moción de urxencia, os grupos... E non, tamén ten que ser, esos son os rogos e preguntas, ten que ser na carpetilla anterior. Na carpetilla número 14 que pon moción de urxencia. De todas formas, o que ten que previamente... Yo, desde logo, hoy a la tarde non había recibido nada. É igual, ainda que non recibiran, sempre ten o dereito o señor Concellal a defendela o que é a urxencia, en función deso, pois votar ou non a urxencia, o cual se debatiría ou non. Por lo tanto, se quer explicarla ou debatir eu creo que como todo o mundo conoce, un tema que estes días está pois en boca de moita xente, que é a paralización do proxecto de peatonalización, que o Concello ponga en contacto con el Colegio de Arquitectos y el Colegio de Ingenieros para analizar si las características de la ciudad se cumplen un mínimo de requisitos para la vialidad de este proyecto, que se inicien trámites con administraciones competentes para que se comience el proyecto de circunvalación de Ribeira con nuevas entradas y salidas de la ciudad, que se realicen avances antes del verano del 2017, que se dote al Ayuntamiento de Ribeira de más plazas de aparcamiento con precios económicos accesibles a todos los bolsillos y que se dote a la ciudad de líneas de transporte público con bonos de transporte, dando facilidad a sus vecinos de acudir al núcleo urbano. Yo creo que con esto tienen ustedes todos elementos suficientes para considerar si es de urgencia o no, y por lo tanto que puedan debatirse, que argumente el señor Casais o que considera oportuno, por lo tanto, si le parece, pasamos a votar. ¿Perdón? No, primero para que se pueda debatir hay que votar la urgencia. Pero ¿se puede explicar la votación de la urgencia o no? Sí, por supuesto. Después de votar, usted si no hace uso de la palabra ahora, lo puede hacer una vez que tengamos votado. Por lo tanto, votos a favor de la tramitación por urgencia de esta moción. ¿En contra? Sí, tienen la palabra para explicar o seu voto, señor Soto. No, simplemente añadir, pero que por el criterio que estoy continuando y que estoy haciendo durante todos los plenos, primero, no he recibido dicha documentación, por lo cual no puedo valorar la urgencia o no, por lo cual pues, entiendo que no es urgente y se podría dejar para el pleno del mes que viene. Gracias. Muy bien, gracias, señor Sousa. Señor Casais, ten vostede a posibilidad de defensa de a súa moción. Bueno, realmente ya ha leído usted un poco lo que presento para la aprobación de este pleno. Entonces, no sé si tiene que pasar el resto a valorar un poco su posición y luego yo, pues, la réplica, ¿no? Muy bien, pues sí. Entonces, los grupos que deseen intervir. Sí. Es que no es lógico esta situación. O sea, las mociones de urgencia se pueden presentar incluso in voce. Pero no tengo la documentación. Bien, pero quiero decir que el señor García Casais, tenemos a todos esos grupos, pero independientemente de que se pudiera cometer un error con usted, vamos a suponer que se cometió un error con usted, damos por boa esa respuesta. En todo caso, incluso en voce se poden presentar por urgencia, porque o que estamos facendo ahora é, unha vez que consideramos que se debe debatir este tema, defenderlo. O señor Casais xa fixo turno o que non sei, e se en este caso corresponde. Pues entonces, grupos que deseen intervir. Señora García Costa.
Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver, xo dixemos noutro pleno, ante unha alarma que está creada ante os ciudadanos de Ribeira, os comerciantes, sobre unha posible peatonalización de unha serie de calles de Ribeira, pois eu creo que hai que dar unha resposta que os tranquilice, ou ben explicando un proxecto consensuado con eles, que pode ser desde, como decía usted no último pleno, que circulan os coches a moi poquinha velocidade, ou peatonalizar todo, tendo en conta as posibilidades positivas ou negativas. Claro, se se pode votar por puntos, nós votaríamos por puntos, porque que se paralice o proxecto de peatonalización. De que calles? Despois me lo contestas así, porque unas ya están peatonalizadas. Este ayuntamiento se ponga en contacto con el Colegio de Arquitectos y el Colegio de Ingenieros para analizar si por las características de la ciudad se cumple el mínimo de requisitos para la viabilidad del proyecto. Y si inician los trámites con las administraciones competentes para que se comience con el proyecto de la circunvalación de Ribeira con nuevas entradas. Bueno, esto desde luego vamos a votar a favor, a ver si alguna vez sale a circunvalación, que se dota el Ayuntamiento de Ribeira de más plazas de aparcamiento con precios económicos accesibles a todos los bolsillos. Yo por mí la firmo mañana, así es, pero bueno, la empresa privada es ella la que marca los precios, lo que habrá que pedirle es que busque terrenos, yo lo cambiaría, si estás de acuerdo, que busque terrenos cercanos al núcleo central de Ribeira donde se pueda aparcar de forma gratuita y que no sea, claro, un gravoso para el concello. Y que se dota a la ciudad de líneas de transporte público con bonos de transporte, dando facilidad a sus vecinos de acudir al núcleo urbano. Ante esto no tengo problema. Y también, de paso, aprovecharía para decirle, señor alcalde, que ayer en el hospital vino un transporte público y no tenía, no sé cómo se llama, para que tuviera unas personas, efectivamente, eso es una vergüenza. Allí había personas mayores que para subir aquí al autobús pidieron ayuda. Es imprescindible buscar unha solución. Nada máis. Non, só recordo que o Concello non ten competencias no transporte urbano. Ojalá poder coller as condicións. Esas líneas son líneas da comunidade autónoma e non do propio Concello, porque ojalá nos poderamos actuar sobre todo nas condicións de os vehículos que prestan ese servicio. Señor Chouza, entendo que renuncia ao uso da palabra. Que ten a palabra o señor García. Gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal Socialista vai votar en contra desta moción. O Grupo Socialista leva no seu programa a peatonalización e a humanización do centro urbano, así como a accesibilidade universal, que este concelleiro xa presentou neste pleno a accesibilidade ao cemiterio municipal, cuya primeira fase está redactada, sendo aprobado neste pleno por todos. Este concelleiro estivo presente nas reunións da mesa de peatonalización. Usted, señor Casais, non vin nestas reunións, ni nesta mesa non estivo presente. Por eso me asombra un pouco esta moción. Esta corporación está traballando en plans como EDUSI, Plan de Mobilidade, Plan de Accesibilidade Universal e Plan para a Excelencia Turística, co fin de cambiar o paradigma, o modelo de cidade e impulsar hacia o progreso a nosa cidade. Neste eido, recordar que as cidades que van hacia o futuro, como Santiago, Pontevedra, Vilagarcía e outras, teñen peatonalizado. Santiago, por exemplo, fai 25 anos que ali os comerciantes gozan de boa salud económica, porque está peatonalizada. Quero recordar que o alcalde naquel momento era Xerardo Estévez, alcalde socialista de Santiago, arquitecto e urbanista, e tuvo unha oposición frontal, pero el mantúvose e hoxe, gracias ao casco histórico de Santiago, é todo peatonal. E funciona económicamente moi ben. E, ademais, ali hai o que se chama comercio de proximidade, comercio pequeno, e veñen funcionando moi ben. Están contentos ca medida. Ribeira ten que gañar o futuro e non quedarse anclado no pasado. Este concelleiro tuvo a súa actividade profesional na Rúa de Galicia e non tuvo problemas máis alá de algunha outra protesta ocasional. A ciudad moderna é para as persoas e non para os coches.
hai que humanizar o centro urbano. O Grupo Socialista apoia firmemente a peatonalización do centro urbano de Ribeira. Mais nada. Gracias. Simplemente unha cousa en honor a outro día, unha cruce de palabras entre o señor Casais e o alcalde. O señor Casais tuvo a oportunidade, o seu grupo político, de vir á mesa da mobilidade sendo o membro do Partido Ciudadanos. É verdad que por un erro de comunicación, desde que non ha escrito, a última reunión non asisteu, non sei se pola súa voluntad, pero en todo caso tampouco estaba notificado de que pudera asistir. Eu creo que cando menos tiña o que decir, porque o alcalde comprobou no despois do pleno, si é verdad que, como non ha escrito, só se celebrou esta última reunión, o seu partido, como representante da corporación, pudo asistir a todas e cada unha das reunións que tivemos. Pero creo que en honor á verdad, pois debía comentalo, e, polo tanto, si a miña intención non era non dicir exactamente a verdad, e así foi. Moi ben, agradezco a aclaración. Señor, tenga falta. Grazas. Pois ben, preséntase hoxe aquí unha proposición que, para o meu ver, o único que pretende é, pois, alentar un pouquiño máis o que é a alarma social que se intenta xerar a raíz da peonalización de 3 rúas de Ribeira. Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que a penalización é positiva, non só para os comercios, senón para a poboación en xeral, por diversos motivos, non? En primeiro lugar, porque vai a gañar espazo para os peóns e para as persoas, e, polo tanto, estamos gañando espazo para a seguridade viaria. As persoas van a poder camiñar libremente polo centro de Ribeira sen risco a seren atropeladas. Tamén vamos a liberar espazo para que as nosas crianzas e os nosos menores pois poidan xogar, poidan divertirse, para que os nosos maiores non se teñan que preocupar dos riscos que supón a circulación viaria. E, por outro lado, tamén porque supón mellorar a calidade de vida das nosas persoas e tamén a calidade do medio ambiente. A min gustaríame facer unha pregunta que sería se me poden dicir algunha rúa que se peatonizara e que se despeonalizara polos graves, polo catastrofismo que se produciu despois, non? Eu non coñezo ni unha soa rúa que despois de ser peonil volvese a circular o tráfico. E máis, todo o contrario, moitísimos comerciantes e persoas se queixaban despois de que había demasiados vehículos, non? Señora Xier, vostede aquí pide que se inicien, que se fale co Colexio de Arquitectos para ver se esta penalización é posible. Moita xente tamén reclama pois plans para mirar que a penalización se faga correctamente. Pois eu xa lle digo que xa os hai. O Plan de Accesibilidade Universal incide en que hai que mellorar e ampliar a penalización gañando espazo para os peóns. Tamén existe o Plan de Mobilidade de Ribeira, onde tamén recolle o mesmo, que hai que ampliar os lugares para as persoas en detrimento do coche e do vehículo privado. Pide que se mellore o transporte público. Nos, o Bloque Nacionalista Galego, xa presentou iniciativas para que, por exemplo, o Concello de Ribeira destine 40.000 euros a subvencionar 60.000 viaxes a metade de prezo. 60.000 viaxes nun ano pode ser reducir moitísimos vehículos do centro urbano e facilitaría a comunicación cas parroquias. Outro dos argumentos a favor da penalización é a accesibilidade, pero non pensemos só en cadeiras de rodas, en persoas que levan carriños de crianzas, senón tamén pensemos en nós mesmos, en nós mesmas. Por exemplo, cando, por desgraza, ao mellor temos que rompemos algunhas das nosas extremidades, vai a ser moito máis fácil camiñar por unha rúa, plataforma única, sen vehículos, que por unha beira rúa onde haxa máis obstáculos. E tamén pensemos nas nosas persoas maiores, que, por exemplo, pois van a ver melloradas as súas posibilidades de camiñar tranquilamente, non? E tampouco concordo con certas persoas que din que vai a pasar ca recollida e entrega de material nos diversos comercios.
a carga e descarga vai estar permitida tal e como está nas rúas peonís que xa existen en Ribeira. Os accesos de persoal e de vehículos de emerxencias tamén está garantido. Por lo tanto, non vemos argumentos en contra. E por outra parte, señor Casais, pide vostede que se aumenten os aparcadoiros gratuitos e accesibles a todos os bolsillos. Desde o BNG non vamos a pedir que se aumenten os aparcadoiros accesibles a todos os bolsillos, é que nós vamos a pedir que haxa aparcadoiros disuasorios gratuitos, non de pago. Como xa temos presentado varias iniciativas para que se mellore o transporte público, o que vai a permitir é que haxa aparcadoiros disuasorios para que a xente deixe o seu vehículo de maneira gratuita, pero tamén mellorar o transporte público para aquelas persoas que non teñen vehículo ou que si o teñen, pero van a querer baixar ao centro da vila, que poidan facelo en transporte público e, sobre todo, máis barato, bonificado a persoas maiores, a persoas con diverso tipo de discapacidade, a desempregados e desempregadas e tamén as nosas estudantes que o precisan. Por lo tanto, entendemos que a penalización é positiva, hai que pensar en que debemos gañar espazo para eses peóns, por lo tanto, o noso voto vai a ser negativo cara a esta proposición. Gracias, señor Pérez Ortega. Bueno, boas noites. Señor Casais, non podemos paralizar algo que non existe. Pide vostede paralización dun proxecto de peatonalización cando non temos ningún proxecto feito. O que si temos é unha mal chamada mesa de peonalización, que en realidade se debería chamar mesa da mobilidade. Pois esta foi a primeira medida que se decretou ao PEMUS. Crear un grupo de traballo con objetivo claro, promover a mobilidade priorizando a persoa a pé por encima dos vehículos. Pero isto non significa necesariamente prohibir o acceso á nosa rede viaria ni impedir que os coches dos vecinos, servicios de emerxencia ou vehículos de transporte podían transitar por ali. Pero sempre baixo unha premisa de que este tránsito estea suxeito a unha prioridade de peóns, sempre de peóns. Debo recordarlle que xa son zonas na cidade con plataforma única, como son os casos de Mariño de Rivera, Pallín ou a Rúa da Barreira. Por outra parte, non é desdeñable o feito de que nos últimos tempos se reducira o número de accidentes en Ribeira. En boa medida, debido á colocación de pasos elevados, así pasouse de 166 no 2012, pasáronse a 103. E no 2014, eso no centro da cidade reducironse de 107 a 73. O sea, a pouca mobilidade que fixamos xa reducimos accidentes. En canto ao punto número 2, vostede pide que nos poñamos en contacto cos arquitectos e enxeñeiros para elaborar un estudo e debo recordarlle que foi precisamente un equipo multidisciplinar formado por arquitectos e enxeñeiros de mobilidade urbana e sostible, con un plan, enxeñeiros e outros técnicos especializados os que se encargaron de elaborar tanto un plan de mobilidade urbana sostible como un plan de accesibilidade universal. Dous documentos estratégicos dos que lle recordo que se dou participación a entidades e vecinos na súa elaboración. Agora ben, se vostede se refiere a un estudo dos hábitos dos consumidores, creo que sería moi bo que o comercio decidira realizar este estudo porque parece que ahora mismo carece dele. Tamén pide na súa moción que se inicien os trámites das súas administracións para o proxecto de circulación. Pois ben, señora Xer, chegou de tarde. Precisamente foi un asunto abordado o pasado día 11 de xaneiro nunha reunión que tuvo o alcalde con responsables da Xunta, Paco Menéndez, director xeral de infraestructuras, con os que quedaron de facer un estudio de viabilidade. O que pasa é que a veces acontece o que é prioridade. Para o povo non é prioridade e para a comunidade e o plan MOVE da Xunta marca esta actuación para o 2020. Non máis optimista dos supostos. Que pide resultados nun ano pareceme tamén unha noñería, que pide resultados nun ano, porque isto leva moito máis tempo que iso. Sobre as plazas de aparcamento, nos últimos 2 anos creáronse máis de 300 plazas sinadamente con a apertura dos parques gratuitos, unha cemiterio e pesadas. Estamos traballando para seguir incrementando o seu número de plazas. Esperemos darlle en próximos días noticias porque já estamos con 8 proxectos máis de aparcamento. Por último, teño a recordarlle que desde o Concello se está incentivando cada vez máis o uso do transporte.
a través de máis bonificacións aos estudantes e outras medidas. Por suposto que quedan moitas cousas que facer ao respecto, pero sempre o abello desas dúas follas de ruta que son o plan de mobilidade e o plan de accesibilidade universal. Moitas gracias, máis nada, señor alcalde. Gracias, señor Casais. Para rematar. Vale, bueno, muchas gracias. Bueno, en primer lugar, pues agradecer la aclaración del señor alcalde, porque es cierto que se convocó a Ciudadanos cuando yo formaba parte de Ciudadanos para acudir a esa reunión, pero bueno, en su día el portavoz no nos avisó al resto de los compañeros, entonces nos acudió a la cita. Entonces, póngase tranquilo que estoy hablando. Entonces, la última convocatoria que hubo, es cierto que puede hablar. Sí, buenas noches. En la segunda convocatoria, como bien decía el alcalde, pues nos notificaron que había esa reunión. Entonces, pues aceptar las disculpas y pedir perdón por mi genio del otro día, porque claro, escuchando de la palabra del alcalde, que sí que se me había convocado y yo no quise acudir, pues no era cierto. Entonces, de ahí mi enfado. Por otro, bueno, continuando, señora Rosa, me preguntaba qué calles. Las calles, pues me refiero a las que se han aprobado las partidas presupuestarias, como son la Rua de Galicia, Rosa de Lía de Castro y Rua de Colón Bueno, yo explico mi postura. El alcalde en su día, cuando había otras calles que se estaban peatonalizando, los comerciantes, dijo que cuando se pone piedra no está preparada para que pasen coches. Entonces es para utilizar los peatones. Si el tramo que va en la Rua de Galicia se coloca piedra, doy por entendido que es para que pasen peatones y dejar de pasar coches, porque luego se estropea y vienen los problemas de que la piedra se rompe, hay que reponerla. Entonces esa fue la explicación que nos dio en su día el alcalde a los comerciantes del resto de la Rua de Galicia. Por eso, de ahí la preocupación de que si ahí se pone piedra, es ya para limitar el paso de los coches, como en su día nos dijo. Yo no estoy en contra de que se peatonalicen las calles, al contrario, yo soy partidario de las calles peatonales, pero siempre con unas garantías, que creo que no se dan ahora mismo. La plataforma única en esa rúa ya existe, porque está a la misma altura, el asfaltado que hay ahora, y se va a poner piedra. El problema es que si se pone piedra, resulta que no pueden acceder los coches. Si el problema es la movilidad, pues se quitan los volardos y todos podemos hacer uso de la calle, tanto peatones como coches, accesos a comercios. Yo lo entiendo así. Por otro lado, bueno, pues sí, como dice, bueno, otro día me encontré con Cobas y me decía que iba en el ADN del BNG las peatonalizaciones. Lo felicito. Pero claro, yo quiero que se den esas garantías para el disfrute de todos. Peatones por un lado, y esos peatones también en su momento utilizarán coches y tendrán que llegar a los sitios. Creo que de esa forma no es posible. Señor García, yo estoy hablando de las calles que se van a hacer ahora, no estoy hablando de donde yo pueda o no pueda tener mi negocio, que me parece un poco falta de respeto, porque yo no estoy hablando por mi interés propio, estoy hablando de lo que me han pedido los residentes, los vecinos, por las calles en las cuales se va a llevar actuación ahora mismo. Hizo alusión a la calle, sí, hizo alusión. Bueno, no falen entre vosotros, por favor. De todas formas, me gustaría recordar tanto al BNG como al Partido Socialista que en su día, el día 17 de marzo de 2015, hubo una recogida de firmas y ahí miembros de los dos partidos participaron apoyando en sus reivindicaciones a los vecinos. Entonces, me parece un poco de mala fe, o bueno, no sé cómo se quiera llamar, que por un lado, vísperas de elecciones, sí que se les firmen y se apoyen sus reivindicaciones, y ahora que no hay nada a la vista, se echen atrás. Pero bueno, allá cada cual. Bueno, el compañero de Ciudadanos, como se quiso ir, no hay problema, pero también recordarle que en su programa electoral pues ponía de administraciones locales más eficientes, dar prioridad a las inversiones,
contactar con los vecinos. Bueno, creo que no están haciendo uso de todo lo que ponían en su proyecto electoral. Y en cuanto a priorizar inversiones, creo que la Rosalía de Castro, el tramo inicial desde el Gadis hasta cerca del ayuntamiento, tiene más inversión, ya sea por sus aceras o por cómo tiene el asfalto firme ahora mismo, que lo que podría tener el otro tramo, que creo, desde mi punto de vista, que está en buenas condiciones. Y aún así, si esto se lleva a cabo y quedaría peatonal la calle con sus adoquines de piedra, habría que hacer un cambio y una reestructuración del sentido del tráfico. Entonces, ¿para qué se hizo en su día una inversión en semáforos para regular los pasos de cebra y la circulación de coches? ¿Y para qué se hizo otra inversión en lectores de matrícula? Porque a día de hoy, si este proyecto que nos presenta el ayuntamiento, el señor alcalde, se lleva adelante, esto quedaría inutilizado y sería un dinero público tirado, porque quedan sin uso. Entonces, me gustaría que si hiciera caso a me gustaría que por parte del alcalde y su grupo de gobierno hicieran caso a esas 3.685 firmas que se entregaron por registro, al igual que en su momento hicieron pues caso en otras parroquias donde también recogieron firmas y se cambió los proyectos que en aquel momento se iban a hacer. Entonces, bueno, no voy a dar más vueltas, ya veo un poco la postura de los distintos partidos, pero sí que me gustaría que se tuviese en cuenta esos vecinos y se llegara a un consenso con ellos y poder dar otra viabilidad a este proyecto. Bueno, vamos a ver unha serie de cuestións. Mire, o día que deixe de ser alcalde, seguramente, da obra que menos orgulloso vou a estar é da obra da Guinda. Non sei agora todos aqueles, porque aquí é moi habitual que só se manifesten os que están en contra de algo. É máis difícil que a xente que está a favor de algo, pois que salga á palestra. Naquele momento, en Aguiño, se montou o que se montou, verdad? E parecía que todo o mundo estaba en contra daquela obra. Bueno, o tempo resulta que empezan a aparecer moitísimos que ahora din que é o que estamos facendo ali. É igual, en Aguiño, dentro de 20 anos, chegará un alcalde que volverá a facer aquelo, plataforma única. Os vehículos pasarán solo dos vecinos para chegar a túa casa, carga e descarga. Único, verdad? E, polo tanto, moitas veces, o que se lle chama consenso pode ser unha imposición. Porque a que chama usted consenso? A que eu faga caso ao que pon o enunciado de todos esos e, polo tanto, que non se le cometa ninguna medida en Ribeira que supoña que a jerarquía deste pueblo é o peatón. Que é o consenso. É dicir, que cando un político vai ás eleccións e fai un programa electoral e se dirixe á xente dicindo que quer humanizar o seu concello, que era unha palabra que se utilizaba moito, que quer priorizar as persoas sobre o paso de vehículos, que vai a peatonalizar máis rúas das que existe, se bote atrás porque toda esa xente non o escoitou ou non sabía que o alcalde quería facer eso. Eu creo que, de verdad, que hai que centrar as cousas. A primeira, igual tarde moito, pero cando se fala de non ter estudios, e volvo a repetir, que miren cantos concellos de 27.700 habitantes en España teñen un plan de mobilidade. Creo que somos o único. En Galicia non teñen nin as 7 capitales. Pero como estamos falando de ingenieros, de arquitectos, pois ese, como decía o concelleiro, é un equipo multidisciplinar. Miren que era. Introducción al plan, antecedentes y justificación del plan, objetivos ambientales, marco normativo, objetivos ambientales de referencia, metodología, caracterización del territorio, estructura sociodemográfica, estructura económica y laboral, parque de vehículos, motorización, parque de vehículos, índice de motorización, equipamientos y centros generadores de movilidad,
planeamiento vigente, red peatonal, red ciclista, red de transporte público, red de autobús, red de servicio de taxi, red de vehículos privados motorizados, estacionamiento, oferta de estacionamiento en el Frente Marítimo de Santa Eugenia, distribución urbana de mercancías, movilidad global, caracterización básica de la movilidad, principal de resultados, movilidad interna, externa, demanda a pie, demanda en bicicletas, transporte público, demanda en vehículos privados. Sigo, porque son moitos. Este estudio non é un capricho. E estes señores, a toda a corporación, sin que cando se truxo ninguén se manifestara en contra dese plan, fala precisamente de ir a jerarquizar o peatón sobre outro. Chamémoslle como lle chamemos. Pois ben, por que se escolleu en principio dentro do casco urbano a Rúa Galicia? Porque era o transporte, digamos, de vehículos. Hai outra calle paralela, a Avenida do Malecón. E, por lo tanto, dixose, bueno, a función que presta a Rúa Galicia se pode prestar a través da Rúa do Malecón. Se pode prestar, por outro lado, o servicio de aqueles que vindo de non sei onde queren cruzar desde aquí hasta o Malecón? Eu creo que sí, para empezar van en coche. Por lo tanto, mandado por Mariño de Rivera, Rúa Canarias, non parece que sea o mismo que se vai ao Cabaleiro con Miniño. Significa peatonalizar que non van a poder entrar os vehículos dos veciños que agora están entrando? Non. Significa que non vai haber poder carga e descarga? Non. Significa que igual os taxis podan si cruzar de un lado ao outro? Non. Que significa? Pois significa o mismo que significou en General Franco. Que o que quera ir, en este caso, oeste-este, oeste-oeste, vai ter que cambiar de alternativa. O que só vai, digamos, atallando ou buscando ese medio como vial. Non o veciño, non os servicios sanitarios, non a carga e descarga, non os que van aos servicios religiosos, etc. etc. Por lo tanto, o único que se fai é cambiar o sentido de circulación en un lugar donde xa non se pode aparcar. Donde non sacamos un solo aparcamiento. Ningún solo. A usted igual non lle dá vergonza. Eu agora teño o despachiño por aí. A mí me dá vergonza ver aos peatóns por encima da calle, porque o ano pasado o señor Outeira non dixo, pero volveu a ver 8 atropellos no centro de Ribeira. E a mí me dá vergonza ver como quen quer ir a comprar un periódico ou quer ir a comprar un pitillo ou 2 pitillos, deixa o coche encima da acera, os peatóns corren risco, cando aí non se pode aparcar. Por lo tanto, o feito de que eso sea peatonal ou non peatonal é unha forma ou educar a moita xente que está abusando precisamente do peatón. E non impedindo ningún servicio que agora non teña, porque supoño que ninguén en Ribeira no seu sano xuízo me estará dicindo nin a mí nin a ningún grupo que o que queira ir a comprar unha cafetilla de Educados ten o dereito a aparcar encima da acera. E, por lo tanto, se non ten o dereito, non o ten agora, nin o vai a ter despois. E iso, a mí me gusta chamarlle o pan pan e o viño viño. Cando metimos de pedra por primeira vez a Rúa Galicia, parece que non foi un acerto. Cambiamos de novo a pedra. Non hai unha sola levantada da nova pedra. Por lo tanto, hai forma de colocar a pedra no outro sentido que fai que se vexa que poden circular os peatóns e poden circular os coches como están circulando polas dúas rúas de Galicia, ou non están circulando a día de hoxe. Siguen circulando. Segundo, eu reto a todo o mundo, porque o estudio está aquí, a que me demostre que hai máis aparcamientos en Pontevedra por habitante e, sobre todo, a 5 minutos do centro urbano dos que hai en Ribeira. Reto a quen queira. Outra cousa é que en Ribeira nos encante, que bonito quedou Pontevedra. Ai, Villa García quedou precioso. Oh, La Coruña. E onde aparcaste? Bueno, en el parking de Cabagaleiro, como se chame non sei onde, en el outro aparca en el parking de non sei que, e en Ribeira nos guste ou non nos guste. Porque si ponemos algún tipo de pega, resulta que o alcalde quer que vaya ali porque é socio do parque. Eso é moito de que a xente de Ribeira lle gusta. Ora, non lle gusta pagar igual 0,50, porque eu volvo a rentar a ver se o aparcamento de Ribeira é máis barato que os aparcamentos públicos de Santiago, Coruña, Pontevedra ou calquer cidade. Do de Boiro, sí. Do público que é do Concello. Pero do resto, volvo a repetir. Por lo tanto,
Eu respeto que non queran ir ao parking, é unha decisión particular. Considero que o Concello non debe subvencionar ao parking. Se os grupos o consideran, pois o subvencionamos e lle sale máis barato a xente, non pasa nada. Pero que en Ribeira temos 300 plazas e agora estamos negociando outras 150 a 5 minutos do centro como en Avesadas. O que pasa que en Ribeira nos parece moitísimo. En Coruña, que vai encontrei xusto un cachiño ali ao lado de non sei onde poden aparcar gratis e cheguei a María Pita en 5 minutos. Por lo tanto, eu de verdad, a mí cando me di Ribeira non é Nueva York, Ribeira non é non sei que, oiga, pero eu son un habitante igual que o de Nueva York e do outro, e teño os meus dereitos, eu digo claramente, é como a mí moitísimos ciudadanos que teñen os mismos dereitos que a mí. A calle non é de ninguén. Ou de que é? Eu me volvo a prestar, volvo a decir, para falar a forma de levar a cabo a jerarquía do peatón sobre o coche. O lector de matrícula, sí sirve, é cambiado de sitio. Sí sirve, porque na mesa de peatonalización sí se falou. Se falou en algún momento do que os veciños non puderan utilizar, chegar ás súas casas, recoller ou nun momento determinado levar pesos. Non, verdad que non? Se falou, é dicir, o que hai, e moitas veces, pois que non tomarse digamos, a pouco serio cando sale na prensa, que queremos a participación de los vecinos, cuando tal, bueno, y que participen 1000 tíos, que por lo tanto yo creo que tienen el mismo respeto que las 3.700 firmas, el mismo. Por lo menos se molestaron en traer, porque eso no dixo o alcalde, dixo yo informático, e dinlle a todos, incluso as súas observacións que había, que eran moitas. Era moita, por lo tanto, a mí que dude da palabra do alcalde, xa me dirá que problema tengo yo que se dude de mi palabra. O que non se pode dudar é que eu non engañei a ninguén, nin vou engañar a ninguén. É o modelo do pueblo que quero e que, gracias a Deus, creo que compartimos moito. O día que non este eu, calquera outro grupo pode gobernar e estará moito máis cerca do seu modelo que se eu puxera o meu, porque seguramente se puxera o meu, si seguramente son máis drástico, porque eu sempre dixen que onde hai un coche non hai un árbol, non hai un banco, non hai un niño que poda xogar, eu iso seguramente, pero tamén reconozco os problemas que ten Ribeira, e que hai igual que ir máis pouco a pouco, alcanzando unha meta que seguramente nos vai a levar 10 ou 15 anos, e a outros fai 30 anos que xa chegaron a ela. Eu o reconozco, verdad? Porque se a Ribeira lle dices que sacamos todo o aparcamiento, pois poño un exemplo do Malecón, e facemos un aparcamiento subterráneo, se tira todo o mundo, pois eu digo, eu xa non verei, porque vou a cumplir este ano 60, pero en 40 anos non hai un solo coche no Malecón, como sabía en Rodríguez Bautista, como sabía en 9 de agosto, como había doble tráfico en General Franco. Outra cousa é que nos queramos opoñer ao futuro, pero o futuro está aí. Eu le pido a los comerciantes, e se lo dije, que o noso problema non está en Declatón, o noso problema non está no Corte Inglés. O noso problema non está porque en todos nós os que estamos aquí, incluso eles mesmos van a ir a esos lugares. O noso problema está en que unha mercería ou un sitio onde en Ribeira prestamos ese servicio e a xente vaya a Boiro ou vaya a Villa García cando pode vir aquí. E eu creo que se todos temos que facer os deberes, tamén a Asociación de Empresarios que se apresurou moito a decir moitas cousas, o primeiro que podía facer é o que lle fan a vostede cando vai ao Corte Inglés. Código postal 5960, este viene de Ribeira. E aparcou aquí, o le dicen el Mercadona, aparcou abajo, non aparcou. Saben nuestros comerciantes, todos, su clientela, quién vino andando, quién dejó el coche, dónde lo dejó, cómo vino, cómo se fue. Pues igual tenemos que empezar por aí. E seguramente podemos facer moito máis polo negocio que criticando algo que creo que se pode chegar a un consenso. Porque ao final, eles teñen fillos, igual que os temos os demais. E todo o mundo quer que poda ir tranquilo e correndo. Así que eu teño unha cita que puxen polos carnavales con esos vecinos, creo que están comunicados para falar con eles o miércoles, pero non son unha persona que minta. Por moito que algún se empeñe en sacarme a palabra unha outra vez. O que sí é que creo que ese consenso non significa que isto siga sendo o reino dos coches. Ten que ser o reino das personas. Tamén lle podo dicir, porque vou a presentar aos grupos municipales que teño acalado con Portos
para poder enlazar por carril bici o que son as dous carriles bicis, é dicir, o que vai co Touro, o que é o de Coroso, remodelar o que é todas as Carolinas, ganar espacio público aquí no centro de 4 ou 5 mil metros, e vamos a ver se a xente está conforme con os 100 novos aparcamentos da lonxa, por os igual 30 que perde en un lugar concreto, para ganar máis de 4.000 metros para o pueblo, para que ninguén volva a decir que non temos un sitio para unha festa, que non temos un sitio para unha carpa, que utilizamos todo, pois o veremos, porque iso está conseguido. Por certo, espero que a semana que ven volvamos a ampliar o número de plazas gratuitas, están feitas un par de ofertas para fincas de aquí do centro urbano, pero eu vou a decir, esos son parches. Autobuses, volvo ao de antes, non temos competencia. Eu sabe que lle manifestei aos grupos na mesa de peatonalización que me gustaría que pudera haber un autobús que circulara entre a rotonda do Lidl ou a rotonda do Instituto e a rotonda da estación de autobuses permanentemente. O cual, se a xente quer deixar todos os coches donde sobra aparcamiento, como é no Instituto, no tal, pode deixarlo estar en 5 minutos en Ribeira. Aí veremos se lle compensa a empresa, eu creo que lle debía compensar, pero en todo caso tamén estudiaremos se para incentivar o transporte nos interesa a nós subvencionar o primeiro e segundo ano. Pero medidas hai. Pero esas medidas se está inventando o alcalde, nin os ingenieros que usted contrate, señor Casai. Están aquí. Por tanto, bueno, esa é unha razón na que o meu grupo tamén pois vai a votarlle en contra. Nada máis, sinto ser tan pesado ou alongado na miña explicación, pero creo que era necesaria que cando mesmo soubera a postura de este alcalde e a flexibilidade tamén que ten a hora de adaptar o Concello a ese principio objetivo irrenunciable que é que o pueblo sea da xente. E os vehículos é un inconveniente para moita xente que terá tamén que buscar a veces a súa solución, porque fai 40 anos non había vehículos, e xogábamos ao tenis, verdad? E con meus irmáns ali, aquela era General Franco, mire o que cambiou a vida, se encheu de coches, se volveu a vaciar de coches, e dentro de 50 anos, adiós, seguramente igual non hai coches, vamos todos en drones. Así que aproveitemos e teramos as calles preparadas para os ciudadanos, que o que vayan drone non vai a ter problema. Señor alcalde, IPDR non quere tomar unha decisión neste momento porque quere que reciba usted aos veciños e dixo posible recibir, e logo supoño que nos dirá os portavoces a que conclusións ou acordos chegaron con eles. Eu aos veciños non lle podo decir moito máis do que estou dicindo, que estou intentando esperar as súas sugerencias. Se as súas sugerencias é alcalde non haga nada, sigamos todos igual, que aparquen aí de encima de la de Lourdes, ou que aparquen non sei que, o que puedan dar, que vale. O que un vado permanente sirva para que uno tenga unha calle en exclusiva, todo eso, se queremos que el pueblo nos llegase, o que podemos é aforrar en policías locales, que total para 4 multas que meten ao día, non parece que sean os máis multadores de Galicia da comarca, pero quero decir que eu creo que temos que chegar a un consenso entre as partes na forma de utilizar as rúas, que son de todo. O meu está claro. Vale, entonces, se lle parece, votos a favor da proposta do señor Casais. 2 votos en contra. Non, sí, hai unha ausencia e a abstención, unha. E, por lo tanto, somos 20, hai 2 a favor, unha abstención e 17 en contra. Entonces, se lle parece, xa pasamos ao que son os rogos e preguntas e moi someramente vou nos lendo. A señora García José que pide que haxa unha página web, un solo apartado que é Ribeira Colabora. Verase contra e mirarase igual que se fixen outros concellos. Sí, porque así acabamos de poder empezar a celebrar o entroide. A doña Pilar San Pedro Laranga, o que nos pide a Xunta de Galicia non aplicación do decreto lei 16/2012, instar ao Goberno tamén a derogar ese decreto, enviar o presente acordo á Xunta de Galicia, presidente do Goberno e portavoces, e o decreto de que
O decreto de adaptación. Perdón? O decreto do Sistema Nacional de Saúde, correcto. Pois se estudiará e se lle publicará. Hai unha solicitud súa tamén para limpiar un final e xa está mandado a... É que non sei cal é, pero mandei yo de final de grau a que lle chama, porque do que está hablando por eso, tipo, non sei. Ese final estou mirando eu xa por o tema ese, xa na primeira e segunda, pero non somos capaces de dar o propietario. Eu mandei yo ao técnico de medio ambiente, pero en todo caso, se non se localiza o propietario, pois directamente teremos que facelo o Concello, se non se localiza. Hai moita posibilidade que as viviendas. Vale, pois eu non sei onde está, pero bueno, sabe Emilio que é de Palmeira. E o último é tamén unha serie de preguntas sobre aquel acordo que habíamos tido sobre o que foi as persoas refugiadas. Eu esta semana recibín a Amnistía Internacional, a súa delegación de Barbanza, no que sabe que xa habíamos enviado a FEGAN a disponibilidade das plazas que o Concello, e o que si lle dixen é que despois de consultar cos portavoces estaba dispuesto a ampliar o número de plazas do Concello pois entre 6 e 8 familias en caso de que se declare a necesidade por parte da Xunta de Galicia sobre o tempo pois necesario para que consigan integrarse e ter un traballo ou de vivendas e todo eso. Bueno, sabe que acabamos o convenio na Xunta de Galicia e, bueno, sobre as entidades bancarias que sepa que xa se puxeron a disposición de personas con poucos recursos dúas viviendas. Esta mesma semana unha desas viviendas, en concreto en Castiñeiras, vai a ser destinada xa a unha persona sin recursos. Do resto de datos, pois eu lle inquiro que poda preguntarlle ao que é a responsables de servicios sociales que están máis enteradas pois que o alcalde deste. E por último, me fala de a señora Almudena Basoco de un muro que hai en 9 de agosto, bueno, ahora non é 9 de agosto, o alcalde Fernández Bermúdez, mandarei aos técnicos a ver se realmente está en peligro, pero eu, se conseguimos que non lo ceda, pois tamén estaría pois interesado, como todos os do Concello, en ampliar o que son esas beiras rúas que por ali non superan os 50 centímetros, que ainda que van a mellorar as obras xa adjudicadas da outra beira, pois sería importante ganar aí tamén un espacio. Non, é que non, a foto saleu bastante mal, nada, vexo así, porque se vexo un letreiro e que as pedras podan caer, pon algo así, como el propietario. Pero isto puxo o propietario. El propietario non responde por daños ou accidentes, o sea, que pode caer unha pedra e xa está avisando que se apasten. O lunes irán a comprobarlo, eu xa vin a orden hoxe, pero a verdade me chamou non habendo máis asuntos que tratar, dándolle gracias a todos, desexando un bo entroido, pois levantamos a sesión.